Ola. Boa tarde a todas e todos e benvidos. Grazas por acompañarnos nesta mesa das entes sociais que imos a comezar. Antes de nada, agradecer a invitación ao Consello da Cultura Galega por contar con o sello galego de Relacións Laborais para participar nesta magnífica xornada. Entón, bueno, agradecer a colaboración e esa relación tan estreita que hai entre as dúas institucións. Así que, bueno, nada, tamén disculpar que por razóns de traballo e a senda non podiga agora estar presente a presidenta do organismo. E, bueno, quería felicitar aos relatores que intervieron esta mañán, que xa me trasladaron, me comunicaron que foran unhas xornadas, uns relatorios do máis proveitosos e do máis interesantes. Así que vamos a dar paso a presentar aos protagonistas desta mesa. Eles todos, bueno, todos pertencen a organizacións sindicais e empresariais que integran o Consello Galego de Relacións Laborais, son membros dos seus órganos colexiados e entre eles da Comisión Consultiva Autonómica para a Igualdade na Negociación Colectiva. Entón, por ese motivo, eles, bueno, pues son os que mellores poden falar o seu tema que nos ocupa. Acompáñame en representación da FIGA Margarida Corral, en representación de UGT Ana María Pereiro, en representación de Comisións Rebeca Pérez, en representación da Confederación de Empresarios de Galicia, José Antonio Neira. Vai intervir en primeiro lugar, Rebeca Pérez, creo que é a primeira en intervir, sí. Creo que era eu, pero bueno, igual. Sí? Non pasa nada, que non pues entón cambiamos, a min deron esta esta orde. Sí, sin problema. Pero bueno, se non se queres, bueno, tiña aquí unha orde preestablecida, pero me están dicindo que se acordou unha orde diferente. Vamos entón a respetar a orde que establece no programa. Interven entón Marga en representación da CIGA. Tes a palabra, moitas grazas. Casi que o foro daba para unha mesa redonda máis que para unhas xornadas, estaríamos moito máis cómodas, máis cómodos e máis distendidos, non? Entón, a ver, hai que facelo o tema do agradecemento, unha por unha cuestión de educación, vamos a dicilo así, e outra porque é moi merecido, non? Para nós, desde logo, polo menos eu, para min en particular, para a nosa organización sindical é un luxo estar neste edificio, estar convidadas polo Consello da Cultura Galega e, sobre todo, por mulleres, por mullerazas, diría eu, que son un exponente vivo do que é da militancia do cotiá e da militancia feminista en todas as súas facetas da vida. Entón, para min, desde logo, ese poder ver e tocar físicamente a compañeiras, como Xiana, como Luz, como Carme, como as compañeiras que tamén estiveron pola mañá, é un lujazo, non? Entón, eu casi disfrutaría bastante máis estando aí sentada e escutando a elas todas as accións performativas e todas as súas obras que o que vaya a contar aquí. Fundamentalmente porque as caras son tan sumamente coñecidas que, claro, as que estamos nesta mesa e tamén os compañeiros, as compañeiras que están ali, pois aínda que desde distintos puntos de vista, pois compartimos análise, compartimos tamén seguramente propostas, aínda que lóxicamente pois dentro do que son as diferenciacións ideolóxicas de cada un, non? E de cada unha. Entón, decía que é un luxo e que tamén de agradecer. É unha mágoa, comentábamos antes en Petit Comité Carme e eu, que sexa tan pequeno a participación, porque eu lembro hai anos cando éramos centos, o digo completamente, cando se convocaban xornadas deste tipo e participaban activamente desde os centros de información ás mulleres, as persoas que traballan en todos os eidos laborais, incluso universidades, e vamos vendo, de feito tamén no Consello percibimos, non, que agás como cando se convocan directamente as xornadas para que aparezcan como unha formación, non, e entón, por tanto, o alumnado, vamos a dicilo así, pois ten a oportunidade de participar, se mengua, e entón, eso, lóxicamente, é unha mágoa, porque é algo que podíamos aproveitar, todas as persoas, non? E logo iso, para benizar tamén porque 8 anos organizando desde o Centro de Documentación e Igualdade e Feminismo, que xa só a existencia diso dentro do Consello de Cultura da Galega, con mulleres, con a experiencia e con o nivel que teñen as compañeiras que, curiosamente, nos serviron de presentadoras, non, ou de moderadoras, pois é un auténtico luxo, e o Gallá, que teña moito máis percorrido, non? Aínda que non sexa con elas como protagonistas, pois que sexa con outras moitas. Entón, a ver, claro, falar agora mesmo de Fenda, o único que teño de sorte, que como comezo eu, non vou a ter que dicir, tal e como dixo a miña compañera, entón,
as visións xa as comentaron, non? Desde todos os eidos. Entón, non nos vamos a meter aquí a definir, nin tampouco a facer, por decirlo de maneira mitineira, non, o que cada organización facemos nesta materia. Entón, eu xa empezo polo spoiler, vamos a facer, como eu son bastante puncarra e me gusta a provocación, e eu xa digo que estamos nun momento de rebeldía, que tamén hai que facer nas formas, pois vou empezar polo final, e entón, en vez de facer unha introdución e un contexto, pois vou a facer o spoiler, non? E o spoiler, pois, é que, a pesares, como vimos, da evolución en materia de igualdade, non? De dereitos formais, a pesares de toda a legislación que hai, que é moitísima, xa vimos polo que comentaban tanto Emma como Xosé Manuel e o propio compañeiro da xudicatura, pois o certo é que esa legislación de igualdade non serviu para nada para reducir nin para eliminar, eso desde logo, a fenda salarial, non? Pero tampouco para garantir unha valoración xusta dos traballos feminizados, que realmente é o que levamos escoitando toda a xornada, pero que desgraciadamente ten moi pouca repercusión logo despois destas portas, non? E iso significa que tampouco, por moito que se recolla o de traballo de igual valor, o certo é que o traballo non ten o mesmo valor económico e tampouco ten social. Iso que comentaba Xosé Manuel do mercado de traballo, non, da mercadoría e dos grandes mercaderes, é que realmente así. Nós vivimos nunha sociedade capitalista e iso vertebra absolutamente todo. Pero esa sociedade capitalista non só é capitalista, é patriarcal. E o patriarcado absolutamente nos aniquila a todas, a todos e a todas as persoas, a todos os xéneros, non, e a todas as nacionalidades. Bon, simplemente porque, aínda que sí que se comentaron algúns datos ao longo da mañá, o certo é que, aínda comentaba tamén a primeira hora, que diversas fontes poden desvirtuar, ou vamos a dicirlo así, dar diferentes cantidades do que son a fenda salarial. Nós, polo menos na CIGA, o que facemos é tomar como referencia ou como fonte de análise os datos da Axencia Tributaria, porque máis que guiarnos por estatísticas, a Axencia Tributaria o que che dá é os ingresos brutos, incluindo os custes da Seguridade Social e o IRPF. Esa virtualidade que ten, no sentido de que son datos reais. Cal é a parte negativa? O que falamos. Evidentemente, o que non está contabilizado legalmente, o que é traballo, non vou dicir en negro porque agora non podemos dicir traballo en negro, é unha racistada e é, ademais, unha mala valorización, pero sí que o que é traballo que non está contabilizado, que non é regulado, non está contado tampouco niso. Entón, se falamos de que a fenda salarial na Galiza, e iso quero recordar que Mónica aí é unha pena que non está aquí, porque aí sí que temos non discutido, pero, bueno, sí comentado moito con ela, porque ela, bueno, tendía a utilizar outro tipo de fonte de análisis. Eu o que fixen foi unha comparativa do ano 2009, despois do que era a burbulla económica, lembrade, do ano 2008, o ano 2023. Porque, como non vivimos nunha sociedade aséptica, estamos gobernados polo Partido Popular, e o Partido Popular agora mesmo o que di é que a fenda salarial mengou, grazas, lóxicamente, ás súas políticas nesta materia. E é certo que mengou porque, fixadevos, no ano 2009, os ingresos salariais medios eran de 18.217 homes e mulleres, vale? 20.271 de homes e 15.594 no caso das mulleres. No ano 2023 falamos de que subiron os salarios medios de 18 a 23.252, subiron casi 5.000 euros os dos homes, 527, e os das mulleres quedaron en 20.840 euros brutos anuais. Vale? Entón, podemos decir, efectivamente, a fenda, polo tanto, sí que é certo que mengou. Pero, como decimos, isto que significa? Que realmente se reduciu e que, por tanto, as mulleres estamos en unha situación moito mellor que os homes? Non é certo para nada. O que amosan esos datos é un acercamento, pero un acercamento non por arriba, senón por abaixo. Que ven un pouco que decía Lousada, non? De que non era a solución feminizar os traballos que están masculinizados, ou mellor dito, masculinizar os traballos feminizados, senón porque realmente o que fai é que a crise industrial, non? Que era a de maiores ingresos, tanto tamén a subida do salario mínimo interprofesional, que o que fixo foi subir os salarios máis baixos, o que fan, ao final, é acercarnos por abaixo. É dicir, non hai unha reducción da fenda, o que hai unha precarización do mercado de traballo.
E o que antes se coñecía como feminización da pobreza, que o levamos escoitado todo o día, nós o que falamos agora é de precariedade pura e dura. E cando falamos de precariedade non é un termo hippie, sino que falamos de que é realmente a figura da traballadora pobre. Ese é o que existe agora no mercado de traballo. Antes, ter un traballo te supoñía independencia económica. Agora, ter un traballo significa que podes ser pobre, que podes estar por debaixo do umbral da pobreza. E esa é a realidade da Galiza. En términos completamente obxectivos. Xa digo, a realidade da Galiza según os datos da Axencia Tributaria. Por lo tanto, se rascamos, é moito peor, vale? Entón, o que comentaba, a fenda non se reduce, igualámonos por abaixo, a pirámide é completamente invertida. Entón, sí que é certo que aumentamos o noso peso na esfera laboral, non faremos de mercado de traballo, lembrade, pero cuns ingresos moi baixos, totalmente baixos, e moi baixos en todos os sectores, xa digo. Lóxicamente, nos sectores máis desfavorecidos, pois moito peores, non? Hai datos, bueno, todo isto que eu vou a comentar puiden traer unha diapositiva, pero xa, bueno, hai anos que teño eu desbotado isto de a miña faceta de formadora, que é certo que sempre poñemos moi visual, pero xa estamos máis acostumbradas a estas dinámicas, non? Pero se entrades na página web de calquer das organizacións que estamos na mesa, non? Do seu propio Consello, pasando pola CAEN, como no caso que nos ocupa na CIGA, nós temos un informe que é o mercado de traballo na Galiza, non? E que sacamos todos os, con motivo do 8 de marzo, anualmente, e aí hai unha serie de datos que din o seguinte, que os ingresos do 40,5% das persoas asalariadas na Galiza non acadaron ao salario mínimo interprofesional. E a maior presenza feminina nunha actividade, maior fenda topamos. E esa é a realidade. E é a realidade que ano tras ano vai sucedendo, non? E isto tamén o comentaba Xosé Manuel Carril. Bon día, Iria. As diferencias máis elevadas se producen entre a poboación máis nova e máis vella. O sea, curiosamente, collemos a pirámide e por arriba e por abaixo, non? Se ademais é inmigrante, multiplícase a precariedade. Polo tanto, sempre falamos no feminismo de clase de loito interseccional, porque, como ben decía Lousada, se és muller, máis se és muller negra, se és muller lesbiana, se és muller cigana, se és muller pobre, desempregada, traballadora do fogar, todos os apelativos que poidas poñer, inmigrante, etcétera, etcétera, todo iso se multiplica. E digamos que son pedras que te meten na mochila de precariedade, vale? De feito, no estudo, nos temos que a fenda por nacionalidade é do 37,2. Fixádevos, pasamos do 18,4 que foi en Galiza do ano 2023 a unha fenda do 37,2 no 23 se falamos de nacionalidade. E isto significa que os maiores ingresos no mercado de traballo galego están coa figura de un home, varón, vamos decirlo así, ou cis ou trans, pero vamos, un home de nacionalidade española que cobra sobre 26.059 euros brutos ao ano. E a figura contraria, vale, no outro lado da cúspide, sería unha muller estranxeira, cando falamos de estranxeira, entendede, nacionalidade non española, vale, con 12.280 euros brutos ao ano, que non chegan ao salario mínimo interprofesional. Isto é unha auténtica brutalidade. Isto significa que o salario dun home nacional, español, é máis do dobre dunha muller estranxeira. E xa non necesitamos máis datos, señorías. Datos brutos, declarados a Axencia Tributaria, non falamos absolutamente nada máis. Vamos para as pensións, porque é unha mesa longa e moitas intervencións. A fenda das pensións, tamén se comentou pola mañá, 33,6%. Isto significa que a pensión media dun home galego é de 1.254,78 euros e a dunha muller 832,9. Son 421,88 euros que cobran menos as mulleres, pero as mulleres que teñen acceso a unha pensión, que non todas as teñen, vale? Claro, as mulleres seguimos a ser maioría nas pensións de menor contía, e dá igual, por que? Porque temos menos anos de cotización, só falamos tamén, e porque temos bases máis baixas, pero que aparte tamén esta idade. A que anos podemos acceder a esas prestacións? Actualmente, aos 67,5. 67,5. Con toda a carga física e psicolóxica que temos ao noso carón, Falamos de que, con independencia de con quen vivamos, ese é o acceso que podemos ter, na meirande parte dos casos, non? E claro, a medida que medra a idade, medra a fenda tamén. E por exemplo, se entre as mulleres de menos de 24 anos a diferencia é máis ou menos de 155 euros mes, ao chegar aos 65 anos a diferencia é 416. Compañeiras, estamos con perdón,
jodidas, desde pequenas hasta de vellas. O sea, isto é unha auténtica burrada. E por eso digo eu que temos que ser irreverentes e que temos que rebelarnos, porque isto non se pode soster máis. Pode ser que anos estivéramos, non digo caladas, porque sempre houve revoltas, falaba Lousada, que foi unha pena que non poidera interrumpilo, porque, por favor, nomear as traballadoras yanquis está moi ben, pero non nomear quen deu orixe o 8 de marzo foi a Revolución Socialista das mulleres rusas, que foi unha componente tamén de clase, é gravísimo, pero que non nomear as loitas das labregas, que as cigarreiras tamén, pero as loitas das labregas, que tamén en plena Revolución Rusa, que rusa está moi ben, pero tamén temos no país, estaban aquí loitando contra a fame, botando os homes dos peiraos coruñeses, porque as revoltas foron contra a fame. Por qué? Porque eran as únicas que tiñan esas redes revolucionarias de acceso aos produtos básicos. Bueno, voume un pouco por aí. Cando decía isto da rebeldía e cando decía de revolvernos a isto, é que realmente combater a fenda desde a negociación colectiva, e agora sei que xa remato, é lóxicamente unha responsabilidade de todas as persoas que formamos parte das mesas de negociación. Aí estamos, patronales e sindicatos, lóxicamente, homes e mulleres da patronal e dos sindicatos. E aí temos os nosos sesgos. Temos unha ideoloxía, temos, lóxicamente, unha militancia e temos uns obxectivos claros. Pero é certo que o feito de que nas mesas de negociación estén homes sin visión de xénero, homes que non son feministas, marca absolutamente o resultado tamén desas negociacións. E durante moitos anos, nas mesas de negociación, o que primavera apela. Apela deles, porque eran a maioría na meirande parte dos sectores. Pero incluso, cando estaban en sectores feminizados, apela deles. Porque falábamos tanto das conservas, o que é inconcebible é que neste mercado de traballo, nese mercado laboral, sigan cobrando determinadas estatus, vamos a decir así, determinados postos de traballo, que o único que fan é observar, dirixir, non? E, sen embargo, a produción dunha fábrica, por exemplo, dunha conserva, que é todo o que fan as obreiras, que sexan elas as que menos cobran. E isto é unha cuestión, e aí sí que xa enlazo co do primeiro, o que é totalmente pornográfico, entendendo a pornografía como algo malo. O que é ofensivo, vamos a dicirlo así, porque hai que ser tamén un pouco máis revolucionaria e máis visionaria, o que é ofensivo é que sigamos entendendo que o valor de igual traballo, igual salario, o valor do traballo, siga minusvalorizado. Entón, eu aquí tiña, non? Para detectar a fenda, van a falar seguramente as compañeras, temos registros retributivos, agora mesmo temos sistemas de valoración de postos de traballo, temos auditorías retributivas e plans de igualdade, que temos que negociar, temos que chegar a acordo para detectar, para poñer medidas. Temos toda esta batería de legislación que obriga. Podemos ir a inspección de traballo, podemos ir ao AGA, podemos ir a, bueno, todo tipo de instrumentos de mediación e podemos ir ao xulgado para garantir esa igualdade formal, non? E para denunciar esas discriminacións e esas desigualdades. Pero, sinceramente, se non vamos á raíz do problema, isto non se vai cambiar nunca. E non se pode medir o que eu poida facer como técnica de igualdade sentada, con todo o meu bagaxe formativo, con todas as horas destinadas á formación que teño, con toda a cualificación profesional, con toda a experiencia, co traballo que desempeño, coa miña nai 24 horas ao día, agora que ten unha demencia senil, por poñer un exemplo. Non é compatible, non é comparável. Xa non vou a poñer ningún exemplo, fixadevos máis. Non vou falar porque antes falaba de enxeñeiros e me mosqueaban os enxeñeiros ou enxeñeiras. Falaba de catedráticos e me mosqueaban. Entón, vamos a falar simplemente, pois eso, do que eu fago, do que eu desenvolvo. Non hai tarefa máis importante na vida das persoas que cuidar. Porque, como ben decía Lousada e como calquera de nós, sen cuidados non hai vida. Pero quen coidas que coidan? En que condicións chegan as mulleres estas que decíamos da fenda das pensións? Quen as coida elas? Porque estas mulleres que chegan ás pensións chegan con as pensións de merda, con perdón, pero logo tamén son as que están cuidando a moitas veces a fillos e netos perfectamente sans, vale? Pero tamén a persoas enfermas do seu entorno. E cando elas necesitan deses cuidados, a rede pública de servizos as deixa fora. Por qué? Porque non teñen ingresos. Por lo tanto, non van ás plazas públicas. E tampouco, non van ás plazas privadas. E tampouco poden ir a plazas públicas, por qué? Porque non hai. Porque non hai un investimento en servizos sociais.
Entón, isto é realmente, a fenda abarca absolutamente a todo. É a maior violencia exercida contra as mulleres económica. Durante moitos anos levamos falados dos golpes, das violacións, as agresións sexuais, e claro que, cando unha persona fala diso, considera que non vou a falar agora de salarios. Pois sí, compañeiras, porque esta é a vida das persoas. Porque no Estado capitalista necesitamos directamente dun salario para poder vivir. E se cun salario de merda temos vidas de merda, imaginadvos o que é isto, non? E agora sí que xa remato, porque nos falamos de definir conceptos retributivos, nos falamos de definir aqueles extrasalariais, o acceso que se ten a un coche, o acceso que se ten a determinadas, incluso cestas. E ahora fago un pequeno inciso. Nós nunha valoración dun posto, perdón, nun sistema de valoración de postos de traballo, cando miramos a auditoría retributiva anexa ao sistema de valoración, víamos que nun hospital coruñés tiñan como extrasalarial unha cesta, non? Cesta de Nadal, vale? Cesta de Nadal. E entón empezamos a falar, non? Bueno, a ver, a cesta de Nadal, canto pode supoñer económicamente? Porque non están contabilizadas. Non, se poñía no reglamento que tiñan acceso a cesta de Nadal e xa está. Entón comenta as compañeras que eran casi todos mulleres, menos un delegado que era homes. Bueno, pois a miña ten unha de turrón, unha de mazapán, non sei canto, e licor de melocotón. Unha botella de licor de melocotón. Vale. E entón dice, de licor de melocotón? Ai, non, eu teño unha de viño tinto, unha de viño, como se chama outro? O que non é tinto, perdón. Bueno, sí, por exemplo, eso, blanco e un whisky. E digo eu, e vos? O de melocotón, con perdón, para os que vos gusta o licor de melocotón. O licor de melocotón non o bebe ninguén. O sea, eu creo que bebe, en todo caso, un chaval que vai á casa da abuela e se quere agarrar unha lona porque aquel levaba 20 anos ali. Claro, o importe de esa cesta de Nadal era completamente inferior, pero que vamos máis alá. Eso era que o común de los mortales percibía, porque logo que eran as, como se chaman, as supervisoras tiñan a cesta que incluía paleta ibérica, eso, faz ben en tiralo porque eu tamén o tiraría. Con unha paleta ibérica é de verdade que me tiro ainda que sexa polo chan. Unha paleta ibérica e logo a maiores, bueno, unhas cuncas e non sei canto. Vos imaginadevos, un extrasalarial, E completamente tolerado, porque entendían que as mulleres que se lles perde bebendo viño del bueno e un whisky del bueno. Claro, o importe económico era abismal, pero que aparte, os usos e costumbres deso dictan de ser, non? Entón, non vamos a rematar, e aí sí que xa remato eu, dicindo o contrario, a violencia económica, mentras os estados, e digo os estados, é dicir, por lei, recoñezan e retribúan o traballo que facemos no fogar. En pleno século XXI, en pleno 2025, non podemos ter as traballadoras do fogar, empregadas do fogar, cun réxime especial. É alarmante, é bochornoso e é avergoñante. E é máis, non podemos ter un servizo de axuda no fogar que onte se sumaban 32 días en folga que levan as compañeras do SAF de Pontareas, con unhas jornadas miserentas, sendo acosadas sexual, laboralmente, sendo expostas a todo tipo de perigos fora do marco legal que é de 1995, a Lei de Prevención de Riscos Laborais, e que non se poida suspender un servizo por risco grave e inminente, que lle acaban de recoñecer ao lumpen do lumpen que son as traballadoras do fogar, e, sin embargo, non o SAF. E isto só é porque somos mulleres as que facemos, porque hasta agora eso se supoñía que era eso naturalizado que tiñamos que facer. Mentras non vayamos á rúa, queimemos contenedores. Sinto, Cristina, tiña que decir estas cousas, non sei. Macemos a algún policía, non sei o que, ou collamos a calquera dos gobernantes e realmente fagamos entender que non hai nada máis importante, as vidas no centro, como decíamos en pandemia, pero non como eslogan, senón como realidade, isto non vai a cambiar nunca. E iso ten que expoñerse en todos e cada unha das mesas de negociación, en todas e cada un dos artigos dos convenios colectivos e en todos e cada un dos análises que fagamos dos postos de traballo. Porque mentras nos collamos a clasificación profesional e simplemente cambiando o nome, entendamos que así resolvemos a discriminación, isto non vai a ter ningún cambio. Entón, pasemos por darlle o recoñecemento que teñen menos meritocracia, vale? E moita máis xustiza e xustiza social. E xa digo, por riba de calquer cousa, non hai nada que poida superar, vamos a decir así, o que é a valoración xusta e a valoración real dos traballos de cuidados. Perdón por non poder contar a raiva,
creo que estou bastante contido para o que son eu, pero coido que necesitamos canalizala e canalizala moito e, de verdade, facer algo completamente revolucionario moito máis alá dun eslogan ou dunha campaña o 25 de novembro, que é o traballo que temos os asentes sociais todos os días e que tedes vos, cada unha de vos, nos vosos postos de traballo, se o tedes, e se non nas vosas casas tamén. E polo demais, grazas, perdón pola extensión. Moitas grazas, Marga, polas túas palabras e tamén pola paixón que compartes as túas opinións. Agora sí que creo que lle toca a Rebeca Pérez en representación de Comisións Obreiras. Rebeca, tes a palabra. Se me oye? Sí. Vale, eu pido disculpas primeiro porque vou detrás de Marga e Marga fala moi ben, eu non falo tan ben, vale? Toca, como todo o mundo, dar as gracias ao Consello da Cultura Galega, sobre todo porque ese convite que nos fixo as organizacións que estamos aquí na mesa hoxe, que representamos a CAIN, a Comisión Consultiva Autonómica en Materia de Igualdade, é interesante para que fagamos este intercambio de a violencia económica ten moitas ramas e unha das ramas está no traballo. Eu, como xa vos dixeron, represento a Comisións Obreiras de Galicia e o que nos dixeron que falásemos hoxe, pois para min é unha das vertentes desta violencia de xénero da que estamos a tratar, que, aínda que se fala moito dela, non sempre se asocia directamente a esta violencia, vale? Que é a fenda salarial. Segundo a Secretaría Confederal de Mulleres de Comisións Obreiras, a fenda salarial de xénero é un indicador estatístico que permite demostrar a discriminación, o subemprego e a segregación sectorial e ocupacional do traballo. En calquera caso, veredes que dependendo, xa o biches ao longo desta mañán tamén, dependendo de como se defina e de como se mida, vai a variar o dato e nos, desde os nosos análisis, consideramos que aquí en Galicia nunca consigue baixar do, que en España nunca consigue baixar do 19% desde que a estamos a medir. En Galicia é máis alta sempre que en España e a nos sale nunha fenda máis ou menos alrededor do 23%, que tampouco variou moito nos últimos anos, vale? Ademais, Comisións Obreiras opina que detrás desa fenda está nunha porcentaxe altísima, a mellor alrededor do 70%, ao que falamos esta mañá tamén, a xornada parcial, vale? A xornada parcial que está feminizada. E o que estaba dicindo Marga, consideramos que ademais esa fenda laboral está moi tocada polo que corresponde aos coidados, vale? Porque impactan fortemente no salario e tamén en como salen os datos despois dese salario. E precisamente por iso, sabedes que todos os 22 de febreiro, o dixo Lousada, se celebra o Día Internacional contra a Fenda Salarial e de Xénero. O noso lema de Comisións Obreiras foi: contra a fenda salarial de xénero non podemos esperar, xa imos tarde. E polo que dixo tamén Lousada, xa imos tarde porque estamos a máis de un século todavía, supuestamente, de alcanzalo, que é o que falamos moito. A mellor si é que realmente o vamos a alcanzar, vale? Por que ese lema puxemos nós? Pois porque a investigación estadística sobre a fenda nos confirma que ao paso que se está a avanzar, pois o que vos dicía, máis de un século, e ademais con este movimento de políticas de ultradereita tan potentes e antifeministas que están a acontecer, pois pensamos que seguramente incluso vayamos a retroceder, vale? E tendo iso en mente, sabendo o que vos dicía, máis ou menos alrededor dun 23% aquí, tamén o que dixo Marga e o que se dixo pola mañá nas pensións medra moitísimo, medra exponencialmente. Aquí, pois eso, ela dixo 36, máis ou menos nos fai un par de anos a tiñamos en 45%. Polo que falamos, dependendo de como midamos, vale? Pois nada, hoxe eu non vou a falar de cifras, se me permitides, e o que vou a facer é tratar de expoñer o porqué desas cifras, vale? Que tamén o fixo un pouco tamén as ponencias desta mañán e Margarida. Pero, bueno, como estamos falando de violencias, e eu creo que as violencias contra as mulleres sempre son transversais e moitas delas simbólicas, pois a fenda está aí metida no medio, está por un lado, na base destas violencias, pero por esa dualidade estrutural da que estivo falando, falou Mónica tamén, para min tamén son o resultado, vale? A fenda é o resultado e tamén é a base.
E, primeiramente, vou vos falar de que, claro, vindo así esta perspectiva, a violencia económica inclúe a fenda, pero dunha maneira, digamos, colectiva. Cando se fala de violencia económica, xeralmente estamos falando desa violencia que acontece no eido da relación persoal e cando hai violencia de xénero, quizáis, bueno, pois, cando falamos da violencia económica no eido colectivo, falamos da fenda salarial, vale? Ou eu creo que falamos da fenda salarial. E todo isto ven, que tamén o comentou Mónica moi ben pola mañán, ademais, dos efectos dos nesgos inconscientes de xénero. Estes pensamentos automáticos que temos, tanto sobre as persoas e como somos, como nas nosas interaccións, vale? E, obviamente, tamén nas nosas interaccións laborais, que o que fan é estes pensamentos perpetuar un sistema de subordinación que xa todo o mundo coñece, xa se dixo hoxe aquí, o patriarcado, que ademais eu considero que está irmandado co capitalismo, por eso para poder desfacer un teríamos que desfacer o outro, e estes dous están, como sabedes, asentados no androcentrismo, e o androcentrismo é unha visión do mundo que se basea na consideración do masculino como referencia, como universal, e, polo tanto, o feminino se considera un aspecto dependente e subordinado, isto é inferior, e daqui volvemos a esa violencia económica que é a fenda salarial. Gañamos menos porque somos menos, entre comiñas. Esta perspectiva xera ese pensamento nesgado que se converte en estereotipo de xénero e que se transmite e reflicte a través das nosas interaccións sociais, que son os de xénero. E así se confire unha visión malformada da realidade, desde o momento no que unha perspectiva que toma o home como medida de todas as cousas está a invisibilizar e menosprezar a existencia das mulleres e de outras realidades diversas. Para o seu mantemento, este sistema de control o que fai é aplicar o sexismo. E o sexismo non é máis que esa ideoloxía dirixida a subordinar e maltratar indiscriminadamente as mulleres. Na procura dunha sociedade máis equitativa, polo tanto, resulta imperativo, coa fin de podelos rebater, que tratemos de entender que estes comportamentos son sociais e aprendidos, non son naturais, como se viña falando da naturalidade das mulleres para os coidados. E o proceso de confrontar e rebater esa falsa realidade para nós pasa por esta igualdade legal que temos, que xa establecemos, pero tamén pola igualdade efectiva, claro. Isto é modificar estas relacións de poder desiguais derivadas dese sistema sexo-xénero e que no eido laboral concretamente se definen a través da división sexual do traballo, e que causan que as mulleres, aínda hoxe, pois o que decía Marga, sigamos relegadas no imaginario colectivo ao plano dos coidados e da reproducción, coas consecuentes peores condicións laborais, maior temporalidade, parcialidade, precariedade e peores pensións, maior paro, etc. Este mercado de traballo noso non nos recoñece, polo tanto, como suxeitos plenos e, en definitiva, xera, pois eso, estes distintos tipos de violencia que sufrimos as mulleres, que son, a final, ferramentas e medios de control do statu quo patriarcal discriminatorio capitalista, vale? Entón, que facemos nós desde comisións? Pois, porque teño que acelerar, verdad? Pois, vou acelerar, veña. Perdínme, vale. Comisións aboga máis aló de todo o traballo no diálogo social, que é o que facemos, por exemplo, a través da CAIN, pola loita urxente en prol dunha transformación cultural, pola equidade, visualizando primeiro a existencia desta orde social que se basea nunha distribución desigual do traballo, dos roles sociais, do poder, que, como xa dixemos, xa se dixo hoxe, resulta lesiva, tanto material como simbólicamente, para todas as mulleres. E, en segundo plano, desempeñando un papel activo na diminución desa desigual distribución co obxectivo de erradicala. E como facemos? A través da negociación colectiva, como dixo Margarida, os plans de igualdade, os convenios, as ferramentas que se usan dentro dos plans de igualdade, como son o rexistro e a auditoría. Sendo o noso eido de influencia amplio, Comisións Obreiras é a primeira organización social de España con 1 millón de persoas afiliadas, pois traballamos desde a certeza de que, unha vez que desmontemos ese falso argumento patriarcal sobre a inferioridade feminina, acadaremos a conclusión de que no camiño cara á igualdade laboral, pasando pola erradicación da fenda salarial, a loita feminista de clase será quen, finalmente, de desbotar esas violencias todas da vida das mulleres. E para iso traballamos nos plans de igualdade
nas ferramentas que inventou Marga, nos rexistros retributivos e nas auditorías retributivas para que se fagan valoracións de postos que sexan adecuadas ao que realmente se está facendo no posto de traballo e que entendan que hai unha discriminación de fondo, esta da que viñemos falando toda esta mañán, que se basea en estereotipos, se basea en pensamentos inconscientes, en roles de xénero que se asumen que teñen que ser así e que en realidade non deberían ser así. E, en definitiva, aquí me quedo, a idea é simple, temos que, a través destas ferramentas, que, pensade, os plans de igualdade se empezou a falar deles no 2007, coa lei estatal de igualdade, pero naquel momento non chegaban as empresas de menos de 250 persoas traballadoras. Agora, desde os reais decretos de 2020, o 901 e o 902, as empresas teñen que, a partir de 50 persoas traballadoras, facer os plans de igualdade. Isto implica que en cada empresa de máis de 50 persoas traballadoras vai a ter que haber esa auditoría retributiva, ese análise e valoración dos postos de traballo e, máis alo diso, os 902 o que fixo foi dicirlle a todas as empresas que ademais teñen que facer un rexistro retributivo anual, todas elas, a marxe do plan de igualdade, Si a fan desde o plan de igualdade, pois ten unhas características específicas que tamén facilita ese análise para ver si a fenda existente, porque a fenda está, aínda que se intente camuflar de vez en cando, a fenda está e aparecen todos os rexistros, para ver si esa fenda existente depende das malas valoracións, depende, como dixo Margarida, de a mellor as extrasalariais, depende, hai moitas opcións, pero sí que nós, desde Comisións, temos claro que está moita dela no problema, como vos dixen, de os coidados, porque o traballo das mulleres non chega ao mesmo tempo que dos homes, e aí hai moita fenda, e tamén está nos complementos salariais, porque os complementos salariais, moitos deles, siguen moi masculinizados, Entón, non me vou a meter máis aí, Aquí. Entón, a través destas ferramentas legislativas, o que facemos é, desde a negociación colectiva, desde os convenios colectivos e desde os plans de igualdade, revisar esa fenda salarial dunha maneira máis sistemática, digamos, non sabemos que está aí, pero vamos a estar pendentes dela, analizar esa discriminación horizontal e vertical, que tamén a comentou Lousada pola mañán e Mónica, falamos, ao traballar estas ferramentas dentro da negociación colectiva, da dobre xornada, tamén falamos dela, e, ademais, o que podemos ver a través de toda esta información, porque, ao final, os datos, o que dicía Mónica, os analizamos para ver o que hai detrás, pois vemos as vertentes psicolóxica e física da violencia de xénero en xeral, que, por exemplo, tamén desde os plans de igualdade habemos especificamente na súa vertente que é o acoso sexual e o acoso por razón de sexo nos traballos, que ese, como sabedes, é un dos seus efectos máis nocivos, digamos, no que é o mercado de traballo para as mulleres, o acoso sexual e por razón de sexo. E os plans de igualdade imprimen a necesidade de incluir na xestión da empresa un protocolo, polo tanto, xa estamos tamén traballando por ese lado. Entón, se temos en conta todas esas regulacións, todas estas ferramentas necesarias que temos, como dicía Margarida, entón, por que seguimos tendo fenda? Por que non hai igualdade? Pois seguimos a ter fenda porque, o que falamos, os filtros androcéntricos e patriarcais están a condicionar todas as nosas actuacións e decisións, tanto conscientes como inconscientes, e moitas veces impiden, na miña opinión, que pasemos desa teoría que xa temos aí, que está sobre a mesa, á práctica, que pasemos do papel á realidade. Por iso comecei falándovos antes dos nesgos inconscientes de xénero, porque a miña conclusión é que un dos escollos que atopamos as mulleres na consecución dunha vida sen violencia é esa persistente fenda salarial. Tiña
unha frase que a parafraseei, vale, porque fai moito tempo que non a releo, pero Virginia Woolf nunha ponencia que fixo, que despois se convertiu nun libro moi famoso, que ten diferentes títulos, a veces se chama unha habitación propia, outras veces se chama un cuarto propio, ela nesa ponencia falaba da necesidade de que as mulleres teñamos independencia económica para poder, e aquí é onde eu parafraseo, para poder, a partir desa independencia económica, liberarnos do xugo da violencia machista, vale? Porque con independencia económica facemos todo demais. A maiores, esa independencia económica, claro, estamos falando de fai casi máis dun século, a maiores, hoxe en día, esa independencia económica pasa polo que dicía Marga, conseguir que os nosos salarios sean o suficientemente dignos para poder vivir unha vida independente e sen violencia. E non vos vou a recordar, ou se queredes sí, porque, bueno, me parece interesante, teño tempo aínda, un minutito, o que di a Lei de Igualdade do 2007 sobre que son os plans de igualdade e que teñen que incluir, porque me parece importante porque é o que nos tratamos nas mesas de negociación, vale? Os plans de igualdade conterán un conxunto ordenado de medidas avaliables dirixidas a remover os obstáculos que impiden ou dificultan a igualdade efectiva de mulleres e homes. Con carácter previo se elaborará un diagnóstico negociado, no seu caso, coa representación legal das persoas traballadoras, que incluirá polo menos as seguintes materias. E aquí é onde está interesante, non volas vou a ler todas, pero dentro desas materias están condicións de traballo, incluída a auditoría salarial entre mulleres e homes, e as retribucións, vale? Tamén están outras que son igual de importantes ou máis, falamos xa do protocolo de acoso, pero, bueno, estas dúas son as que nos din como vamos a traballar sobre a fenda, que era o que tiñamos que falar aquí hoxe, vale? E, nada, como conclusión, dicirvos, como estamos aí a volta do 25 de novembro, que a violencia de xénero é un dos ataques máis claros aos dereitos fundamentais da liberdade, da igualdade e da vida. E esta violencia machista afonda as súas raíces nunha cultura que, xa dixemos hoxe, é patriarcal e misóxena, a cual necesitamos urxentemente revisar. En definitiva, a miña opinión como técnica de igualdade de Comisións de Galicia sobre como a erradicación da discriminación económica baseada na división sexual do traballo é imprescindible para eliminar todas as outras desigualdades que veñen da súa man é simplemente convertirnos en feminismo sindical, vale? Feminismo sindical que traballe para desfacer este capitalismo que nos mata, basicamente. Nada máis. Moitas grazas, Rebeca. Agora interven a representante de UGT de Galicia, Ana María Pereiro. Esa palabra. Casi me deixaron sin palabras. Boas tardes a todas e a todos. A pesar dos avances, as mulleres seguimos cobrando menos polos mesmos traballos ou por traballos de igual valor. A brecha salarial non só é unha cuestión de soldos distintos polo mesmo traballo. Ten que ver tamén coa segregación laboral e co modelo de contratación que soportamos as mulleres. Más parcialidade involuntaria, carreiras profesionales máis curtas, interrupcións para asumir os cuidados familiares e maior presenza en sectores precarizados, como os servicios, comercio ou cuidados. É certo que nos últimos anos hubo unha lixera mellora. Un dos principales factores que contribuiu a esta mellora foi a subida do salario mínimo interprofesional, pero aínda así a desigualdade persiste. A brecha aumenta hasta un 26% no sector privado e supera o 34% das pensións de xubilación. Tamén é maior nas pequenas empresas, nas de menos de 50 persoas traballadoras, chega ao 23%, mentres que nas grandes empresas baixa o 14,7%. Outro dato preocupante é a da relación entre estudios e salarios. Un home con educación primaria pode gañar de media 21.000 euros anuais, mentres que unha muller necesita ter formación profesional de grau superior para cadar a mesma cifra. A fenda supera o 20% en todos os niveles educativos e chega ao 32% entre quen teñen estudios primarios. Incluso entre persoas con licenciatura ou doutorado, as mulleres cobran 6.100 euros menos ao ano que os homes. Estas desigualdades teñen consecuencias directas no futuro. As mulleres chegan á xubilación con carreiras de cotización máis curtas e salarios máis baixos. Como resultado, a brecha nas pensións de xubilación é do 33,5% e a diferencia media entre unha pensión dun home e unha dunha muller é xa de 483 euros ao mes.
Hai 20 anos esta diferencia era de 188 euros, o que mostra que o problema non só persiste, sino que se agrava. Desde UGT Galicia propoñemos un conxunto de medidas, entre outras son cumprir o artigo 28 do Estatuto dos Traballadores, que establece igual salario por traballos de igual valor, garantir a transparencia retributiva nas empresas e implantar auditorías salariales con perspectiva de xénero, revisar o abuso dos contratos a tempo parcial que condena a máis de 100.000 mulleres galegas á precariedade, modificar a norma que permite compensar os complementos salariales co salario mínimo interprofesional e que conxela os soldos de moitas mulleres, mellorar a actuación da Inspección de Traballo e crear rexistros retributivos que permitan detectar discriminacións, recoller e publicar estadísticas desagregadas por sexo e idade para entender mellor as diferencias salariais reais. En definitiva, a igualdade salarial segue sendo unha tarefa pendiente. E non só é un problema económico, senón tamén social e democrático. A infravaloración do traballo das mulleres empobrece a sociedade inteira e perpetúa a desigualdade xeracional. Temos a obriga de lembrar que a igualdade construíse con políticas, con control e con vontade colectiva. Porque mentres unha muller cobre menos por facer o mesmo traballo que un home, a nosa sociedade seguirá en débeda coa xustiza e coa igualdade real. Moitas gracias. Moitas grazas, Ana. Agora, para pechar esta mesa, ten a palabra José Antonio Neira, representación da Confederación de Empresarios de Galicia. Moitas grazas, Cristina. En primeiro lugar, quería agradecer desde a Confederación de Empresarios de Galicia a invitación do Consello da Cultura Galega, un organismo que ten moita relevancia, só por esa palabra que inclúe na súa denominación de cultura e de galega. É importante remarcalo. Nós tamén formamos parte desta comunidade autónoma ben querida de todos, que é Galicia. Parecería que nós, como organización patronal, formamos parte da contraparte, por así dicirlo, que exerce a violencia económica, parece, non? Parecería, pero non o vexo así, é dicir, estamos a falar en termos xerais, tendo en conta que temos en Galicia moi pequena empresa, é dicir, estamos a falar de pequenas micropemes, na maior parte, desgraciadamente, non moitas empresarias, pero sí, digamos, hai empresarias, eu recordo, bueno, traería exemplos aquí, pero non vou a dicir nomes concretos de persoas, non? Que están prestando precisamente o SAF, é dicir, están na atención a domicilio, que, digamos, nesa eido de cuidados está negociado nun convenio colectivo indexado a inflación que é do ano 2009, ano 2010, publicouse no Diario Oficial de Galicia, e está, digamos, vixente dende entón, e si nos permite ver un pouco a situación da negociación colectiva galega neste eido, porque é un convenio indexado a inflación, é dicir, o que articula, digamos, os incrementos salariais baseados na inflación, e vou a decir a outra parte, é dicir, moitas empresarias, neste caso, porque vexo que hai empresarias, pois viron perigar a vida da empresa porque houve anos no que tiveron que subir os salarios un 6,2% o ano que máis, e iso non o puderon levar ao prezo do contrato porque está prohibido pola normativa vixente. Entón, claro, iso puxo en dificultade a empresa. Digo isto para que vexades a outra parte da situación e poder chegar, digamos, a un certo entendimento da situación pola que poden vivir as empresas nun determinado momento. É dicir, gustaríanos levar eses incrementos ao prezo do contrato que pagan as administracións, pero non é posible porque hai unha normativa de desindexación da economía derivada dunha crise económica, crise financeira, que o impide. Dígovos isto porque, claro, habería que ver tamén a situación, digamos, de cada empresa en concreto, de cada sector, porque é moi diferente a situación sectorial e a situación de cada empresa tendo en conta a súa realidade, a súa dimensión de plantilla, etc. Eu, dende a miña visión na organización empresarial, vexo que, efectivamente, a fenda poderíamos entender que nos datos parece que vai baixando, pero non é a realidade.
non é a realidade que nos gustaría alcanzar, é dicir, aínda hai moito por facer. Quero decir que hai índices que reflexan, por exemplo, publicado polo CES de España, unha reducción moi importante da fenda en función de se estamos a falar de salario bruto ou de salario axustado á xornada. Salario axustado á xornada, a última memoria do CES do Estado, sinala que hai unha reducción do 60% dende o ano 2013. Dende o ano 2013, unha reducción do 60%. E se temos en conta, neste caso, o salario bruto, a reducción é inferior, pero indudablemente tamén é unha reducción relevante. O cal non quere decir que a situación este ben, porque indudablemente a participación laboral das mulleres está actualmente en situación de niveis máis baixos que a dos homes, mostrando, polo tanto, que existen aínda barreiras e obstáculos que dificultan a plena igualdade. Eso ninguén o pon en dúbida. Para nós, eso tamén é malo, por qué? Porque agora mesmo temos unha situación no eido económico moi diferente a que vivíamos en anos anteriores. É dicir, eu vivín a crise dos anos 90, na que había un montón de xente para traballar e poucos postos de traballo. Agora o que vexo é a realidade inversa. Hai moitos postos de traballo vacantes e non hai xente que queira traballar. Entón, habería aí sempre matices en cal é a causa. Moitos sectores están buscando man de obra incluso migrante, porque non encontran xente aquí. Entón, o poño tamén en riba da mesa. Creo que vexades un poquinho, creo que vexades a outra parte, a outra parte. Neste eido tamén quero decir que hai, efectivamente, unha pouca incremento, por así decirlo, da taxa de actividade feminina, o cal impide, efectivamente, aproveitar esa man de obra para traballos que necesitan man de obra. Eu penso que aí habería unha primeira dificultade que habería que resolver, que saiu antes, estou de acordo nese eido, que é a segregación ocupacional. É dicir, non está a variar, son moitos, teño aquí varios datos, eu teño unha intervención, pero, bueno, froito de que somos pouquiños e tal, xa cambiei, despois do falado tamén, non está a cambiar moito esa segregación ocupacional. É dicir, as mulleres seguen indo, por así dicirlo, as ocupacións habituais, moitas relacionadas co ámbito dos cuidados, administración, saúde, educación, etc. E hai maior presenza masculina en sectores que ao mellor pode ter agora, co cambio tecnolóxico, maior dinamismo. É dicir, as STEM, por exemplo, todo o que ten que ver coa matemática, enxeñería, hai maior participación dos homes nesas carreiras. Entonces, habería que ver un poquinho como resolver o tema da segregación ocupacional. Pareceme importante, porque non se vai cambiando suficientemente para que a muller poda participar nunha serie de sectores, o mellor, que, vou a decir un palabra que o mellor non coincides comigo, que podan ter outro dinamismo de cara ao futuro. Entendedes? Entón, eso sí que é un ámbito importante de cambio. Outro ámbito importante de cambio que coincido totalmente é o que se mencionaba antes cos cuidados, é dicir, a corresponsabilidade. A muller, efectivamente, segue participando nos cuidados domésticos, na corresponsabilidade moito máis que os homes, e iso leva que, de acordo co CES do Estado, o 1,8% das mulleres de 20 a 64 anos permanecía en 2024 fora do mercado de traballo por responsabilidades familiares, e un 25,2% traballaba a tempo parcial por ese mesmo motivo. Ese ámbito, é dicir, dos cuidados, habería que ver de cambialo. Podemos pensar en ideas, é dicir, no eido da corresponsabilidade había unha que me parecía moi boa, que puxo en marcha a Consellería de Emprego, que era que nos centros educativos, cando a xente moza ten que decidir
a que ocupación ir, poñer unha mesa redonda de xente, mulleres, que eran mulleres que traballaban en sectores masculinizados, por exemplo, traballos en altura, traballos forestais, etc. Nos, nas empresas, seguimos a ver xente que pregunta se por ser muller a van a contratar. É dicir, o sesgo está interiorizado non só en toda a sociedade, incluída a muller, quero dicir, son as mulleres as que preguntan se por ser muller a poden contratar nunha determinada ocupación. Eso teríamos que ir cambiando porque, aparte de mellorar a situación, digamos, de emprego da muller e da taxa de actividade, melloraríamos tamén as necesidades, a satisfacción de necesidades de man de obra que teñen as nosas empresas en moitos sectores. Quero decir que o cambio que se suscitou no eido da igualdade co cambio normativo xa de hai anos levou a que nos formamos parte da Confederación Española de Organizacións Empresariais, da COE, un acordo de emprego e negociación colectiva. Neste acordo de emprego e negociación colectiva, asignado en abril do ano 23, incorpórase un capítulo específico sobre igualdade para levar aos convenios colectivos unha serie de cuestións que están vinculadas tamén coa normativa vixente, porque, como antes dixeron, non é menor o cambio normativo que as empresas teñen que implantar. Nos, como organización, na Confederación de Empresarios de Galicia, temos gabinete de igualdade. Isto sería impensable hai uns anos. É dicir, nos orientamos as nosas empresas a como poñer en marcha, digamos, todas as medidas que agora mesmo establece a normativa vixente en materia de igualdade. E a min pareceme que a fundamental é unha que, ao mellor, non se tratou tanto aquí, que é a regulada no artigo 9 do Real Decreto 902 sobre igualdade retributiva, 902/2020, que di concretamente que, de acordo co previsto no artigo 22.3 do Estatuto dos Traballadores, co obxectivo de comprobar que a definición de grupos profesionais se axusta a criterios e sistemas que garanten a ausencia de discriminación directa e indirecta entre mulleres e homes e a correcta aplicación do principio de igualdade de retribución por traballos de igual valor, as mesas negociadoras dos convenios colectivos deberán asegurarse de que os factores e condicións concorrentes en cada un dos grupos e niveis profesionais respetan os criterios de adecuación, totalidade e obxectividade e o principio de igual retribución para postos de igual valor nos termos establecidos no artigo 4 deste Real Decreto. Isto é moi importante. O estamos a facer? Vos quería trasladar que, como decía antes, efectivamente, a negociación colectiva non é unha negociación que este fora da sociedade, fora, digamos, da estrutura ou da conxuntura na que se move. Temos pasado por sucesivas crises económicas, crise financeira, crise pandémica, crise enerxética, etc. A negociación colectiva ten sufrido estas crises, é dicir, a decantación na negociación colectiva de todas estas normas vai paseniñamente porque con todas estas crises, co cambio normativo, a espera a ver se vai sair unha norma que sobre reducción de xornada de traballo que afecta moitísimo no ámbito da conciliación, etc. Indudablemente non é algo alleo á negociación colectiva, todos estes fenómenos. Por iso esta decantación vaise producindo na negociación colectiva, pero de forma, digamos, progresiva. Nos temos en Galicia, sabedes cantos convenios hai? 1048 convenios. No ano 24, o Consello de Relacións Laborais fixo unha memoria sobre a negociación colectiva galega nese ano e di que deses 1024 convenios se negociaron aproximadamente nese ano 156. É dicir, non todos os convenios colectivos se negocian anualmente porque hai reglas de vixencia de ultractividade, etc. E destes convenios colectivos, ademais, teñen vixencia expresa, que é un palabro que utiliza o Estatuto, 300. Que quere isto decir? Que non todos os convenios colectivos teñen actualizados suficientemente os contidos, non só na igualdade, non só na igualdade, eso non é de mérito só noso,
dos que participamos nunha negociación colectiva. É dicir, son as organizacións, os representantes das persoas traballadoras e son as organizacións empresariais, as dúas partes. Indudablemente, sí que é moi importante os cambios que se están producindo neste eido na negociación colectiva, porque incluso agora temos unha directiva, non sei se o coñecedes, a 2023-970, que vai cambiar moito a porcentaxe, por exemplo, para xustificar a diferencia retributiva. Agora, en España temos, por a aplicación da normativa, un 25%. As empresas, se hai diferenza dun 25%, teñen que xustificar esa diferenza. Esa directiva vai baixar ese 25% ao 5%. O prazo de transposición está aí, en xuño do ano 26. Xa está aí. É dicir, son cambios moi relevantes. É dicir, non penso que señan cativos. Xa digo que eu pongo o nivel de cando antes se mencionou a Lei de Prevención de Riscos Laborais no ano 95, é algo horizontal, é algo transversal. Isto está nos programas das empresas, sobre todo grandes, medianas, nos programas, nos plans de igualdade. Os plans de igualdade son unhas medidas que requiren, digamos, dun tratamento moi importante, tes que facer auditoría retributiva, é dicir, implica facer unha serie de traballos que levan efectivamente a que se vaya reducindo, digamos, esa fenda, porque van a sair neses traballos esas desigualdades ou esas discriminacións directas ou indirectas. Non é algo que podamos decir que seña negativo, é todo o contrario, é positivo en pro da igualdade. Outra cousa é que estemos chegando a igualdade que todos desexamos, eu penso que, efectivamente, aínda falta moito camiño por recorrer, tendo en conta a situación diferencial da muller no emprego, en tasa de paro e en tasa de actividade, porque a tasa de actividade, se non cambia, efectivamente, reflexa claramente a situación de que as mulleres son as que están coidando máis, e iso non está cambiando. Para min, o cambio sustancial viría por un incremento da participación da muller en ocupacións nas que agora non está, por un lado, e, en segundo lugar, o cambio nos coidados, o cambio de valoración dos coidados, coincido, concretamente co que decían antes, e tamén unha maior corresponsabilidade da outra parte, nos coidados. Pero iso non sei se teremos a varita máxica para resolverlo rapidamente. No eido da negociación colectiva, sí, cada un de nós no ámbito da nosa responsabilidade temos a posibilidade de incidir nestes eidos, nestes aspectos na negociación colectiva, tendo en conta que a normativa é moi exixente e as empresas, digamos, a teñen que cumprir porque hai un control de legalidade dos convenios, hai un control da inspección de traballo en materia de igualdade, nas planificación de actividade da inspección de traballo o eido da igualdade cada vez pesa máis e as empresas, lóxicamente, están suxeitas a ese cumprimento normativo. Non vos quero aburrir máis, quedo a vosa disposición para calquera pregunta e, en todo caso, tamén a vosa disposición na Rúa do Vilar, moi cerquiña de aquí, para que calquera que queira acercarse a nós sempre cando veña con respeto e con ánimo de diálogo, pois poda falar tranquilamente tomando un café sobre estes temas. Vale, moitas grazas. Moitas grazas a ti, José Antonio. Non sei se alguén do público quere formular algunha da pregunta aos membros da mesa. Non hai preguntas. Bueno, pois entonces dámola por rematada. Felicitar as catro persoas que me acompañan e darvos as grazas unha vez máis por facer posible a vosa colaboración nestas jornadas. Moitísimas grazas.
Bueno, voy a sacar los papeles porque... Sí, sí, esta. Boa tarde. Imos dar comezo a esta última sesión de hoxe. Comezamos un poquinho antes porque estamos en familia, así que así tamén podemos dedicar logo tempo ao debate que de seguro será fructífero. Esta última mesa quere abordar a cuestión legislativa, non? Vinculada con ese asunto que dá a sensación que está ao final de fondo de todo, non? Que é as desigualdades, a desigualdade de recursos que ao final está detrás de moitos dos casos de violencia, como estou segura de que estivestedes falando ao longo de todo o día. Para iso están aquí nesta mesa Cristina Martínez Fernández, que é abogada e asesora xurídica do CIM de Arteixo, e Carme Adán, directora do CEDIF, de sobras coñecida experta en cuestións de xénero, igualdade e violencia, e a quen lle debemos en realidade boa parte da materia legislativa deste país en materia de violencia. Así que, sen máis, deixo-vos con elas. Bueno, No, a mí non fai falta que me aplaudades. que chegou aquí tamén facendo un esforzo como moitas das que estamos. Bueno, pois moitísimas grazas, é verdad que estamos en familia e que hoxe, pois con Cristina, que fixemos esa guía que leva presidindo toda a xornada que presentábamos o ano pasado, vamos a intentar acotar un pouco o
o tema que levamos abordando todo o día, o ámbito da violencia machista. É certo que tal e como xa encauzaron o tema tanto a primeira palestra de Fernando Lousada como a profesora Emma Rodríguez e o profesor Xosé Manuel Carril, claro, a violencia económica é en sí mesmo xa un concepto tan amplio que a fenda salarial, as dificultades de acceso ao traballo, todo estaría dentro, esa violencia económica como violencia machista. Pero nos intentamos centrarnos un pouco como esta violencia económica, sobre todo no ámbito da parella e da exparella, é unha violencia invisible e normalizada. Eu, de feito, onte cando falaba con Cristina non tiña ni pensado facer diapositivas, pero revisando todas as notas que tiña, sí que considerei que algúns datos deberían levarnos a unha reflexión. Primeiro, a violencia económica sitúase no terceiro lugar entre as manifestacións máis comuns da violencia machista. Curiosamente, sendo isto así, como decíamos esta mañá, a propia xornada de inauguración é a menos legislada. É a que a legislación, además de ser a menos legislada, cando legisla o fai de forma difusa ou borrosa, que iso é un concepto rarísimo no ámbito legislativo. Bueno, isto sí que o falamos, non? Que as mulleres con discapacidade e as mulleres migrantes son doblemente vulnerables a este tipo de violencia. É unha violencia que tamén o iremos falando un pouco ao longo desta palestra, que é frecuente nas relacións matrimoniais ou de parella, pero é a que queda latente despois da ruptura da convivencia, non? Incluso nos procesos de violencia machista en función, de a cuantía, non? Que tanto en pensión de alimentos fundamentalmente, pois teña que o marido pasar a muller. E moi importante e hasta recientemente moi pouco analizado nos textos a respecto da violencia machista, é unha forma de violencia vicaria, que é fundamental para entender moitos dos procesos psicolóxicos que se dan no ciclo da violencia, que despois Cristina, que o ve todos os días no CIN e no seu despacho, explicará. Que non os tiña aí postos, estaba, como os veía aquí. Eu creo que estes son datos que nos teñen que levar a ver que importancia ten a violencia económica e por que é tan esencial en moitas das leis de violencia machista. Claro, o primer tipo de violencia económica que se trata dentro dos organismos de igualdade fundamentalmente é o control económico. É dicir, a violencia económica, e aí vos poño un dato do único estudio que temos no Estado español, porque hai moi poucos, a menos analizada e a menos estudiada, incluso a nivel europeo. É dicir, como se dá o control sobre o patrimonio que teñen as mulleres previo á relación de parella ou relación de matrimonio e o patrimonio que teñen despois, e tamén cales son os ingresos ou as aportacións das mulleres a ese réxime. Entón, o único estudio que realizado polo Ministerio de Igualdade e a través de unha consultoría fala de que como un 11,5% esta estimación de as mulleres sufrirían ao longo da súa vida un proceso de violencia económica. Un proceso de violencia económica, aquí estamos falando no ámbito da violencia machista definida, conceptualizada, tal cual aparece na Lei Orgánica 2004. Entendamos, non está incluindo fenda salarial o que estivemos falando ata agora da negociación colectiva, é dicir, aquí, tal e como se define na Lei Orgánica do 2004. É dicir, que é moi restrictiva o ámbito da parella e da exparella. É así, é dicir, que unha bestialidade, perdonad esta expresión tan coloquial, este 11,5% se entendemos no ámbito das relacións que establece conceptuais a Lei 2004. Deste mesmo estudio, claro, as connotacións psicolóxicas son moi grandes, é dicir, o 91,2% das mulleres que son vítimas de violencia económica sufriron violencia psicolóxica de control. Vamos a ver, e que a violencia económica é unha ferramenta moi forte de control psicolóxico, porque
despois o debatiremos o que significa independencia e liberdade, non? Se é posible falar en termos de independencia sin independencia económica. Un 87% fala de violencia psicolóxica e emocional. Bueno, sabemos que aquí as que traballades no CIN e as que estades en relación coas profesionais psicólogas diferencian estes dous tipos, non? De violencia, a psicolóxica e a emocional, un 57,9% violencia física, un 48% violencia sexual e unha de cada 4 tivo pensamentos suicidas. É dicir, os datos son realmente... Bueno, e que eu creo, por eso decía que está invisibilizada e está naturalizada, pero é aterradora, porque claramente é unha ferramenta de control. Que ocorre con esta ferramenta de control? Claro, que ten unha repercusión inmediata na empregabilidade das mulleres. É dicir, bueno, a violencia económica ten un efecto devastador en tanto que a aniquilación desa muller dos seus ámbitos de relacións e, polo tanto, con unha dificultade de mantemento da actividade laboral. Ao mesmo tempo, claro, se entendemos que a vida laboral e o emprego é unha ferramenta fundamental, eu tomei esta palabra tal e como aparece no informe e en moitos dos textos jurídicos do empoderamento económico das mulleres, pero igual deberíamos empezar a utilizar para a liberdade non das mulleres, é dicir, simplemente ter acceso ao emprego, pois que onde nos sitúa esta situación, e eu puxen aí entre paréntesis, un debate que se deu fai 20 anos exactamente por estas datas fai 20 anos en Galiza. Cales son as condicións para a saída dunhas mulleres dunha situación de violencia machista? E Cristina, creo que aí, cando se comenzou as mesas de elaboración da lei galega, con o movimento feminista, tamén cos sindicatos que estades aquí presentes, cos entes sociais, cos foras de corpos de seguridade e coas ex-profesionais dos centros de atención a información ás mulleres e de atención tamén en situacións de violencia, como as casas de acollida. Claro, un dos temas que se puso en riba da mesa era, hai dúas situacións, unha que as mulleres non teñan independencia económica, o cal dificulta moito a ruptura da convivencia, incluso previa a presentar unha denuncia ou presentada a denuncia, e outra que era, bueno, ainda que a muller teña unha independencia económica, efectivamente, hai cuestións, bueno, de carácter psicolóxico, de dependencia e tal, que o dificulta. Pero no primeiro caso, claro, a dificultade económica é enorme. Aí foi cando se estableceu bueno, que debería existir, pois para que as mulleres que dan esa ruptura a convivencia, pois unha pensión, digamos, ou unha, neste momento, pois, unha retribución que recolleu a lei posteriormente no 2014, digamos, por lei, ainda que se estableceu no 2005, que permita durante 2 anos ou 2 anos e medio, pois, eso, ter unha certa liquidez económica. Pensado con tempo, se despois de 2 anos, eu diría que moi escasa e que tal e como está a vida, pois, bueno, realmente debería plantexarse para todas as mulleres, incluso, efectivamente, non somente que non teñan ingresos, sino que necesiten eso porque teñen fillos e fillas, dependendo da idade na que están. É dicir, realmente o problema económico é un problema moi importante polas consecuencias de violencia económica que ten despois da separación e o control que vai a significar sobre esa muller e o que pode repercutir tamén no seu emprego, na empregabilidade. De feito, claro, a violencia económica e a legislación en materia de violencia de xénero é bastante escasa. Aínda que aí non o vexades, na Lei Galega se incluiu en un apartado, sendo unha das primeiras leis do Estado que a inclúe de unha forma tentativa, non? É dicir, bueno, pois se inclúe aí como que a violencia económica é esa forma intencionada de impedir a liberdade e a autonomía das mulleres a través do control do seu salario, impedimento de acceso ao emprego ou control do salario para os fillos e fillas. Ben, eu recordo isto, e isto sí que eu quero contar como unha pequena anécdota, que un dos grandes debates que se daba en ese momento dentro das propias técnicas que teníamos na Secretaría de Igualdade e despois cando chegamos ao Parlamento, e isto vamos a ver como despois o podemos
claro, regular como se pode levar isto adiante e eu vou ser sincera, xa que sabemos que isto solamente queda grabado para que se escoite despois, decía, bueno, pero mellor que este, ainda que teñamos dificultades para que se faga ese seguimento, a que non este. Dicir, porque xa incluir o término de violencia económica á altura de fai 20 anos era fundamental porque veníamos dunha lei orgánica que as súas restriccións nos sitúan neste momento que estamos á espera de que se calme a lei orgánica para introducir o concepto de violencia económica, porque é certo que está no convenio de Estambul, é certo que, como os puxen aí, o vedes, a estrategia estatal para combatir as violencias machistas o inclúe, pero claro, isto significa que este na lei orgánica para poder modificar, bueno, pues, todas as iniciativas que se consideren do Código Penal. Senón, bueno, pues, a dificultade é máxima, é dicir, porque non está, bueno, por unha banda, o propio término é descoñecido, eu collía, facía un repaso, ¿no?, de que ocurre. Sí, vale, é invisible, pero además tiene un marco temporal extensísimo previo á relación de parella, na parella, despois da ruptura, descoñecido entre os profesionais e os operadores xurídicos, bueno, de tal forma que incluso moitos deles, cando fan instruccións, non, das causas, ni tan siquiera collen os estándares do propio convenio de Estambul e, por outro lado, bueno, pues hai unha intencionalidade manifesta en que non se besa esa violencia económica como unha ferramenta de control. Por lo tanto, bueno, pues pola mañá tivemos aquí persoas que sabían moito do ámbito do dereito, pero nas violencias machistas necesariamente, bueno, ainda que as diferentes comunidades autónomas se fixeron legislacións que incluían a violencia económica, a lei orgánica non a inclúe e, por lo tanto, necesita ser incluída esa. Porque, además, bueno, despois falará Cristina de cosas tan importantes como que ocurre co impago das pensións e que implica eso para a liberdade das mulleres. E, por último, unha cuestión que non é menor, como se repara o dano patrimonial despois de sufrir esa violencia económica. Por outra banda, falábamos, non, da violencia económica da legislación, cando se introduce na legislación esa violencia económica, non? E, como todas, además, os asentes sociais o coñecedes perfectamente porque está en todos os planes de igualdade, está na lei, non, que a inserción laboral das mulleres víctimas. Claro, a inserción laboral das mulleres víctimas atopa con moitísimos presuizos. Pena que marchara José Antonio agora justamente, porque isto o puse, vos o tedes moi claro, pero eu creo que a patronal non o ten tan claro, que efectivamente as mulleres as mulleres que pasaron por unha situación de violencia de xénero son contratadas en menor medida ou existe unha desconfianza hacia o seu desenvolvemento no seu posto de traballo, aínda que nos pareza increíble, non? Que ese presuizo exista. E, de feito, o Ministerio ten este manual para facilitar a inserción laboral das mulleres e a min, bueno, revisando algún dos testimonios, non? De mulleres coa súa a dificultade que tiveron para a empregabilidade, porque as empresas claramente non lle decían, bueno, pues que non, pero tenían ese paternalismo de serás capaz, bueno, como estás, cando realmente, bueno, como aparece aquí na propia guía, son mulleres que veñen de situaciones, bueno, tienen unha capacidade de resiliencia, de traballo en equipo e de empatía bastante grande, dado o esforzo emocional que fixeron e os camiños vitais para coñecer as dificultades, non? Na inserción laboral. Entón, creo que este aspecto, que foi un aspecto prioritario, non? A inserción laboral en todos os planes de igualdade e nas leis de violencia, está un pouco descoidado, se me permitides, o ámbito da prevención. Creo que nas campañas que se realizan cara ao 25 de novembro, e agora veremos moitas polos concellos, pois este é un dos, bueno, como que se dá como asumido, non? E además caemos moitas veces outra vez en volver a revictimizar as mulleres en vez de decir, non, o sea, como é a súa incorporación ao mercado laboral, que ocorre con facilitar vivendas para estas mulleres. E xa, por último, para non estenderme,
desenvolver actuacións dirixidas a mulleres para evitar a normalización da violencia económica e a mellora de toma de conciencia. É certo que vimos dunha mesa moi interesante, que vimos posturas, pois igual diametralmente opuestas a que entendemos por que se dá a fenda laboral, quen ten a responsabilidade da fenda laboral. Pero é certo que a violencia económica, que as mulleres cobren menos, que sean un complemento ao salario, todo o que vimos abordando dende a mañá ata agora, é algo totalmente normalizado e que parece normal, que parece cotidiano, non? E, de feito, creo que debemos pararnos, non?, a reflexionar a este respecto, porque, cando empezaba, falábamos dos tipos de violencia como control económico, tamén como explotación económica, que foi moi ben abordada polo profesor Xosé Manuel Carril, pero nos falta un termo que é o sabotaxe laboral. O sabotaxe laboral é algo que Cristina ve moi a menudo, seguramente, non? E que, ademais, as que somos docentes tamén comenzamos a velo nas mozas, é dicir, cando se lle impide pídete a reducción, quédate ti coidando, podes deixar o traballo, non te incorpores a tempo parcial, non collas ese ascenso porque va a significar que viases máis, o que significa parar a carreira laboral, o desenvolvemento profesional dunha muller. Isto que é algo que arrastramos de antigo e que creo que o feminismo leva posto enriba da mesa, desde fai décadas, pensemos que nos anos 70 xa a dignificación do traballo doméstico, antes de cualquier lei de conciliación, estaba aí por o propio movimento feminista, ahora lo tenemos en outra versión, é dicir, que non é menor, e me parece, eu quería rematar con isto, porque é importante que nos paremos un momento, cando ainda non tivemos a toma de conciencia a respecto da violencia económica que se está vivindo, pois temos unha nova versión da violencia económica baseada na liberdade. É dicir, as mozas deciden libremente que a felicidade reside en un espazo que comezan a valorar como mistificación e non como recoñecemento laboral, son dúas cuestións moi diferentes que se villeron falando durante todo o día e que na mesa das asentes sociais se puso moi de manifesto, que significa valorar os coidados e que significa mistificar os coidados, que son cousas diametralmente opostas, non? Entón, eu creo que se necesita unha reflexión e unhas campañas ou un traballo a respecto da nova sabotaxe laboral das mulleres a través da realización de modelos de volta ao fogar, ou unha reflexión a respecto de que implican. Igual iso os parece unha trivialización, unha banalización, pero mirade, aquí está esta señora que é, Meghan, que se casou con un príncipe, al final, non? Esta é unha revista como Vanity Fair, donde saca este documental que fixeron, que está en Netflix, Meghan con amor, creo que se titula. E onde la conta, é que si, a veces hai, eu creo que está cortando unha cebola, sí, cortando unha cebola, chea de pulseiras, como diría a miña nai, pero muller que tantas pulseiras para cociñar, pero nada aí está o show, non? É dicir, pensemos que Cosmopolitan acaba de sacar unha edición de Cosmopolitan tradicional. Sí, porque parece ser que era pouco tradicional. Sí. Isto estou documentada. Unha versión de Cosmopolitan máis tradicional porque hai un surdimento de amas de casa, ou non sei como chamalas, que o seu nome é Stray Wife, pero que van de beis, que a cor de moda para fundamentalmente as tres wife e o fogar, como vai ela, que sabedes aquí, monísima, con su mandilón, con su limón recén collidos, dicir, todo con amor, peinada, es que ni as executivas iban así. E, por exemplo, estas son imágenes sacadas de Instagram. Esta que está aquí abaixo, a vedes, creo que unha das máis famosas, non son moi seguidora, Nara Smith ou algo así, que tiene pero millóns e millóns de seguidores, Sabedes que
son as 3 cuestións que teñen máis importantes: tartas, cuidado de fillos e beleza para o marido, non? E cumplen, vedes as 3, non? Como cumplen ese estereotipo. Claro, podíamos ter posto a revista L, podíamos ter coido calquera delas, non? Ten reportaxes sobre a felicidade que implica esta volta ao fogar, sobre os colores necesarios, non? Para vestir en esa volta ao fogar, colores pastel, colores tonos claros, que se entenden como, bueno, algo moi pensado en toda esta volta, non? Do puritanismo, do tradicional das mulleres, de cal é o rol das mulleres. Ben, en un proceso neoliberal ao máximo como no que estamos, volver a un concepto como amor, non? Tan claro e que xa tan traballado desde, recordades aquel famoso libro de Jonás Dottir, É rendible o amor ao capitalismo, bueno, que é, vamos, es un win-win, como dirían, ¿no? Es todo ganancia, es decir, porque realmente, bueno, pues esta señora supongo que ni ela faría tarta, que ya faría alguén, ¿no? Porque son todas ricas, aí como as vedes, ¿no? Pero tendrán, bueno, non me quero ni imaginar, pues, todo a montase que hai para que salgan nas redes sociais, pero sí que trasladan unha imaxe, ¿no? Cando se nos falaba Mónica dos referentes, ¿no? Eu que discutín hoxe con Sina se era unha boomer, unha xeración X. Y ella decía que estamos en el límite susto. Yo siempre, a ver, me dice un disgusto, pero siempre pensaba que era boomer. Pero bueno, ahora parece que por un ano somos X. Claro, eu, si con eso quiero rematar, unha das imaxes que teño da miña infancia, pero moi clara, que creo que es clarísimas así de reflexión comigo mesma, foi miña nai, pues, me tiña a mí, despois había un pequeno que es máis que é meu irmán, claro, que es como el dragón de Tasmania. A miña tía tenía tamén 2 pequenos dragones de Tasmania e outra amiga que tamén é migrante galega en Euskadi. Entón, un día, me acordo unha tarde, fomos a unha, en ese momento eran guarderías, e debieron ir a preguntar, ¿no?, por el dragón de Tasmania que me seguía, e todos, claro, salieron e estaban todos, claro, como todos eran pequenos, eu estaba con elas. E su conversación era que ganaban o mesmo limpando que o que le costaba la gardería e que non se lo podían pagar. Entón, claro, mi tía que deixara de traballar como dependiente para tamén cuidar a tantos, elas todas estaban aí resulta. E eu todo o tempo en mi cabeza decía, pues eu, aunque ganara lo mismo, es que los deixaba aquí, o sea, lo tenía pero clarísimo, foi unha imaxe que la conservo. Claro, a miña nai non pudo facelo, de feito, pues, no inverno nos íbamos á escola e no verán, pues, me caiu a mí cuidar ao dragón de Tasmania, mentras ela iba a traballar e despois, pues, por as tardes tenía unha señora que era moi riquiña, nos deixaba estar en casa e eu tive aí o meu primeiro traballo que era pasear a cadela xunto ao dragón de Tasmania, ali por el Urume arriba e abaixo, non? Pero eu penso e digo, claro, é que nos que salimos dunha xeración que tuvo moi pocas oportunidades para o traballo fora do fogar, que se fixo un esforzo enorme con toda a legislación que se puso en riba da mesa, con un movimento feminista activo, con moitas dificultades por parte das compañeras nos sindicatos para mover dentro dos sindicatos, pois tamén moitos presuizos. Ahora, este debate, esta cosa que non é menor, que as rapazas vexan isto como un modelo posible e que consideren que o outro era unha tiranía, porque efectivamente, hoxe nos falaxe desde as pensións, Mónica explicou perfectamente, o Xosé Manuel, que será a base de cotización, é dicir, bueno, o que estamos vendendo a las mozas es que la felicidade de facer tartas va a ser a pobreza do seu futuro. E, en cambio, bueno, pues, eu creo que as plataformas, as películas de Netflix, todo en torno, non, deste, bueno, non sei como chamarlo, porque a mí me sorprende esta estética dos anos 50, é moi propia e moi interesante para debatir, non? Recordades que hai un libro de unha amiga miña que se titula, que é Mercedes Expósito, que analiza da garzón a pin-up, pasada por o que significou a Segunda Guerra Mundial. Pois agora igual temos que ir de a garzón, a pin-up, a superwoman e a trade wife. É dicir, vemos que hai un debate, e este debate non é menor, porque é un debate que va a un punto central que aquí, como os estuvimos como no laboral, non se traballa, pero que nos se ve moito, que a construción emocional e psicolóxica das mulleres e a culpabilidade de ser mala nai,
Entón, isto, claro, vai ao cerne, é dicir, vai algo simbólico, é dicir, eu creo que, non sei, non son moi cosparinoica, pero está moi pensado, porque construye mozas onde volvemos a ese rol fundamental de que, bueno, que veíamos que nos explicaba Fernando Lousada como en sentencias onde o primordial é ser nai. Entón, aínda que nos dé risa, que nos pareza que salen en revistas que igual non lle temos moito aprecio, son revistas con tiradas inmensas que chegan a todo o planeta, que teñen as youtubers, bueno, estas señoras son de TikTok, pois teñen millóns, pero millóns de mozas seguidoras e realmente construen un simbólico que además ten moitísimas repercusións psicolóxicas e emocionais, e onde vemos que o central é o control económico, porque ese aquí marido estupendo que non sabe a que se dedica, pues a señora rica por os vídeos de TikTok, ¿no? Pero seguramente que as mozas que o copien non o vayan a ser. Entón, nos enfrentamos a, bueno, como rompemos o círculo da violencia se estamos volvendo a unha imaxe tradicionalista das mulleres. Bueno, isto por ir rematando un pouco e como conclusión, aínda que nas leis de violencia machista a violencia económica non ten o espacio que lle corresponde, eu creo que aí sí que temos que facer unha reflexión profunda, é un elemento central e nuclear, e sigue sendo dentro do feminismo. Ainda que lle criticáramos tanto, ou que se lle criticou tanto a Simone de Beauvoir, que sea que a independencia está na independencia económica, eu agora, anos despois, ou despois de ler o Feminismo da diferencia e moitas autoras francesas, creo que efectivamente que sin independencia económica é moi difícil despois cimentar esa independencia psicolóxica e emocional que se necesita para romper o círculo da violencia machista. E nada, moitísimas grazas e estamos a sesión. Bueno, boas tardes, é un placer, a verdade, estar aquí. Despois de escoitarte, Carmen, eu casi xa nin Simón de Beauvoir ni nada, eu casi soy fan de Despentes e penso que o que hai que facer é reventar o sistema e facelo desde o principio outra vez porque non ten arreglo. Efectivamente, falabas de si somos da xeración X, non sei en que xeración estou, pero si o que sei é que eu son tamén víctima da Superwoman. A min ensinaronme que eu tiña que ter o meu traballo, ter a miña independencia económica que miña nai non tivo, pero que tiña que ter a miña casa, as miñas fillas, o meu marido, todo o mundo contento. Eu, ao principio, creíme isto hasta que reventei. Claro, e afortunadamente, vino o feminismo a quitarme as culpas. Pero sí que é certo que a violencia económica é un espectro moi amplio e ao mesmo tempo moi invisible, porque non vemos estas cousas que hai detrás desas fotos tan bonitas das amas de casa perfectas. É a industria económica que move a todas estas mulleres. No fondo hai unha empresa detrás delas, pero non é o que venden. E, bueno, xa entro no tema da miña conversa de hoxe, que é a violencia económica na legislación española. Acabaría en un minuto, se vos digo a verdade, porque é de pena a violencia económica. Xa nombrou Carmen o convenio de Estambul, que é un instrumento internacional primeiro a nivel legislativo para combatir a violencia de xénero. España ratificouno e, a pesar de que o convenio inclúe a violencia económica como un delito de xénero, sin embargo, no noso Código Penal non está recollido como tal. É verdade que hai legislación autonómica que se a recolle. En Castilla e León creo que hai unha lei e, por suposto, eu teño que sacar peito porque é da miña terra a lei galega, a lei do 2007. Sí, xa o sei, pero que é verdade o que é. É unha lei nese sentido que xa fala da violencia de xénero económica e, aínda que non me toca a mí falar a fondo desta lei, nin me atrevería estando Carmen delante, sí que é certo que eu vou apuntar unha cousa que a min gustame moito desta lei e que Carmen antes non nomeou, que son as acreditacións. É moi importante que desde os CIMS e os servicios sociais podamos acreditar a unha muller víctima de violencia sin necesidade de que presente denuncia.
Eu lembro de facer este tipo de xuntanzas con compañeiras a nivel nacional. Recordo que había unhas, creo que eran de Madrid, non me lembro ben, que dicían que sería estupendo que os centros de información á muller que teñen a LO ou da Dona en Cataluña poidan acreditar. Nos podemos en Galicia. E non veixades a envexa que tiveron, porque sí que é moi cómodo. É práctico se unha muller non quere presentar a denuncia, polo menos poder acreditala nunha reunión de equipo que se hace, non é chegar, sou vítima de violencia e che dou acreditación, non. É unha reunión de equipo que facemos, a psicóloga, a traballadora social, máis eu, ten moito peso a labor da psicóloga para detectala, e se as tres coincidimos en que é vítima de violencia, a que sexa, faise a acreditación e pode acceder, pois, ás axudas asistenciais, como, por exemplo, a paga, pode acceder á formación, pode ter prioridade en postos de traballo ou en traslados, bueno, todas as facilidades asistenciais que dá a lei, tanto autonómica como a estatal. E ben, xa entrando un pouco que é fora da legislación autonómica, que é onde a temos, o único que se recoñece a nivel estatal é o delito, o Código Penal, o delito de abandono de familia. Sí que é certo que as nosas leis autonómicas recoñecen a violencia de xénero económica, pero claro, unha lei estatal non pode modificar unha lei unha lei autonómica non pode modificar unha lei estatal, como é o Código Penal. Polo tanto, no delito, de momento que o delito, solamente está tipificado no 227 do Código Penal o delito de abandono de familia económico. É dicir, cando se deixa de pagar unha pensión que está recoñecida nunha sentencia xudicial. Poden ser 4 meses non consecutivos ou 2 consecutivos. Posteriormente modificouse para incluir tamén as prestacións que sexan dun pago único, porque hai veces que as pagas compensatorias, as pensións compensatorias, non se pagan mensualmente, senón que acórdase un pago único cando se negocia o divorcio. E claro, se non pagaba esa cantidade, como non falábamos ni dun mes, nin de 4, ni 2 meses seguidos ou 4 non consecutivos, non tiñamos forma de proceder pola vía penal. Entón, bueno, fixose esa modificación e incluíse para tamén as pensións compensatorias dun pago único. E tamén incluye que a reparación do dano pasa por pagar as cantidades adeudadas. Reparar o dano é unha atenuante da pena. Entón, se a un home se lle piden 9 meses de prisión por un delito de abandono de familia económico, quero dicir, é o único que hai, pois pode alegar, paga un pouco, e pode alegar que é reparación do dano e ten un atenuante que lle minora a pena. Bueno, pois o que di o artigo é que ten que ser unha reparación integral das cantidades debidas. Logo vou falar se hai medios ou non hai medios. E, ademais, no ano 2021, a Lei 8/2021 de Protección Integral de Infancia e de Adolescencia frente á Violencia permite incorporar unha orde de afastamento nos delitos por abandono de familia económicos. Dos fillos e fillas, se falamos da pensión alimenticia, ou da muller, se o que non paga a pensión que lle debe a muller, a pensión compensatoria. Pero en todos estos casos son incumplimentos dolosos, porque tampouco quero que o heteropatriarcado, sei que alguén nos está vendo en streaming dese sector, rasgues as vestiduras porque andamos metendo na cárcere a homes que non teñen medios, pobrecitos. Non, ten que ser un incumprimento doloso, é dicir, que podo pagar e non quero. Ben, como se repara o dano? É dicir, como recupero os cartos que me debe de pensións atrasadas dos meus fillos? Pois non é fácil, porque aquí hai unhas maniobras, unha enxeñería, diría eu, de insolvencia provocada, que tampouco é fácil de mostrar. Agora, cos cambios legislativos que se produciron nas últimas épocas, os contratos xa son de outra maneira, xa non hai os contratos de obra con tanta facilidade que había antes, entón xa é algo máis complicado. Pero eu levo moitos anos traballando nesto e encontreime verdaderos maestros de ocultar os meus ingresos, conchavándose co empresario.
Hablo de empresas pequenas, talleres, fábricas medianas. Obviamente non o van facer nunha empresa multinacional textil grande, pero en empresas pequenas, mira, voume ao paro, chegoume un embargo, vale, voume ao paro, insolvente, aos 4 meses, cando o tema nos xulgados xa se dormiu un pouco, volvo outra vez a darme de alta. E teñamos que estar continuamente detrás para que oficiaran a Seguridade Social dixérame onde está traballando este home, volver outra vez e volta a empezar. Unha cosa que eu teño feito algunha vez que canseime desta situación é mandar unha inspección de traballo. Pero claro, a inspección de traballo tampouco vai ao toque cando lle digo. Polo tanto, bueno, non é fácil. Agora mesmo está algo máis controlado, xa vos digo, porque se unha persona está dándose de alta e baixa continuamente nun emprego, aí sí que vai cantar e posiblemente xa lle virá unha inspección de oficio. Pero antes non era nada fácil. E logo, temos tamén o tema de que poñen propiedades a nome de outras persoas, os cartos os teñen, non sei, na casa o que fan con eles, pero de verdad que non é nada fácil cobrar estes cartos. Eu si he metido homes no cárcere por este tema. Bueno, eu non, o xuiz, pero en casos que eu levei. E aínda así, aínda por riba, seguiron sin pagar. Non é nada fácil, de verdad, que lidiar con isto e ademais é descorazonador coa clienta, claro, porque a veces xa non sabes nin que dicirlle. Ben, unha das cousas que está aí no aire é co Pacto de Estado, co futuro Pacto de Estado, é cambiar a legislación para incluir outro tipo de violencia económica no artigo. Por exemplo, insolvencias provocadas, cando, o que vos estou contando, nunha persona que se empobrece a propósito, ou tamén cando ten repercusións como serias na muller ou na familia, que é un desahucio provocado por un impago da renta de alquiler. Pero de momento é máis ben unha declaración de intenciones. Isto en cuanto ao Código Penal se refire, non hai máis. A violencia económica só está como tal neste artigo, o sea que, como vos dicía ao principio, podería acabar en 2 minutos, porque por desgracia de momento estamos así. É certo que outro tipo de violencia económica, máis un espectro un pouco máis amplio, si se pode meter na violencia psicolóxica. Hablo, por exemplo, do control, que tamén falou antes Carme, cando o abusador decide en que se gasta o diñeiro e exixe explicacións de como se fixo. Tiven casos no CIN e no meu despacho tamén de ter que llevarlle todos os tickets. Outro caso, negarlle a ela o acceso aos cartos en efectivo. Sí, ti podes gastar o que queiras, pero con esta tarxeta de crédito que eu che dou. Polo tanto, el sempre ten controlado os gastos onde ela os fai. Por exemplo, casos hai surrealistas. Vimos un caso de ponerlle un candado ao cargador eléctrico do coche que tiñan na casa. Un candado con unha clave. Entón, el era o que desprogramaba a clave e lle dicía a ela cando podía cargar o coche. De tal maneira que, claro, vivía nunha casa de campo, a tiña totalmente controlada en canto puido sair, non horrible. Este caso sería, por exemplo, un delito de coaccións. Ten os 3 casos que os acabo de falar, o das tarxetas de crédito, o dos control dos tickets, o do cargador, sería un delito de coaccións de xénero, pero realmente eu penso que entraría moito mellor nun caso de violencia económica. Outros exemplos moi frecuentes, a explotación, que tamén falou Carme, cando o abusador realiza grandes gastos ou traspasos de diñeiro sen o consentimento da víctima. É moi típico cando a parella está a punto de divorciarse ou xa a crisis ou ela empeza xa a vir polo CIN, ela empeza a estar coa mosca detrás da orella, pois entón realiza un traspaso de cartos masivos a outras contas. Se é unha conta, o teño pillado, pero se non é unha conta bancaria súa e de algún familiar ou retira os cartos en efectivo e logo vai dispersando con algún compinche que teña por aí, que normalmente é a familia directa del, perdemos a pista do diñeiro, non é fácil. Tamén aquí, hasta fai pouco, tiñamos o problema dos bancos. Agora non, pero de verdade que ao principio era tremendo cando eu levo 30 anos traballando con isto, coa abogacía.
Ao principio encontrábamos machismo nas propias entidades bancarias que nos dicían que ela non podía ir a retirar se non iba home. Alucinante, teñome posto como unha hidra, total. Pero como que non se aconta tamén está o teu nome? E incluso de avisalo a él, en núcleos máis pequenos, máis ben rurais, avisalo a él, mira, que está aquí a tua muller e quere retirar cartos. Porque un consello que eu sempre dou é retira a mitade, a outra mitade a deixas, pero a mitade retírala, porque senón vai retirar, le vai retirar todo. Entón, polo menos, se queres ser boa e xusta, retira a mitade. Bueno, pois chegaban aos bancos e encontrábamos con que a ela non lle daban información. Ou, por exemplo, casos de ir el e pedir información das contas dela dicindo que era o seu home darllas. Agora isto é impensable, vale? A protección de datos e todas esas cousas. Pero non levo moitos anos, pero non vos estou a falar do século pasado. Igual, pois isto pasou fai 15 anos ou 20 anos pasaba. Que máis cousas? Outro caso moi frecuente que atopamos é cando hai unha empresa familiar, a empresa igual non vai moi ben, ou el xa ten os seus chanchullos, acolle a ela e lle di, mira, vou poñer a empresa ao teu nome, ti eres administradora da empresa, pero mira que ben que vos son, pero faime un poder. Ela lle fai o poder, el fai e desfai como lle veña en gana, pero logo as débedas son dela. E aquí temos outro problema, que é a lei da segunda oportunidade, que é unha lei que está moi ben, hai que pulir aínda, pero hai que tela presente porque, bueno, pode dar un respiro á familia. Non é fácil, pero aí está. Que ocorre con ela se se quere acoller a esa lei? Bueno, coas débedas dos provedores podemos pasar, pero a lei non traga con as débedas con a Seguridade Social e Facenda. Por lo tanto, queda coas débedas todas da empresa, sen poder iniciar unha segunda oportunidade nin ter un respiro, e moitas veces non saben nin onde está o poder para revocalo. Neste caso, o que hai que facer é revocar o poder e comunicarlle o apoderado para que deixe de andar facendo trouladas por aí. Pois moitas veces as mulleres non saben, si eu lembro unha vez firmei unha cousa, pero en que notaría, onde foi? A isto únese que a veces veñen empastilladas hasta as orellas. Porque esa é outra cousa, que igual non é moito coa violencia económica, pero vou non dicir. Cando unha muller sofre violencia de xénero e vai ao médico de cabecera, vai aos servicios de saúde de urxencias, moitas veces sae con un volante para a psiquiatría onde a van topar. E ninguén lle ha preguntado de onde ven todo ese malestar que ela ten. Hai mulleres que logo, despois de pasar un proceso de ruptura, de conciencia, de traballo, crecemento personal e romper coa violencia, parecen outras cando entran pola porta. Pero, bueno, isto é fariña de outro costal, ora sí, gustoume comentalo porque xa vos digo que moitas veces elas non saben nin o que han firmado entre a situación no que fixeron e que veñen drogadas polas pastillas que lle dan para que non se queixen, porque as pastillas non curan o maltrato, a violencia de xénero. Pois ben, ademais tamén o sabotaxe laboral, que decía Carmen, é outra forma tamén indirecta. Aquí é moi difícil metelo como violencia psicolóxica, porque escúdase efectivamente nunha pantalla de voluntariedade, de que a miña voluntade é o que queiro. Son feliz porque ora autocuídome. Si, a mí tamén están... Respeto aos autocuidados e a saúde mental é superimportante, pero sí que é verdade que a veces empezo a ver un uso un pouco torticero de todo este xogo, vale? Que conste que son partidaria de todo iso, pero cuidado porque sempre acaba o sistema volvendo en contra das mulleres estas cousas. Escoito a menudo nos procedimentos de divorcio, hace pouco no CIN escoitei unha muller que me dicía que a única etapa feliz na súa relación en aquel se calmou é cando se quedou ela na casa cuidando dos fillos. Cando recuperou, os fillos xa foron maiores, intentou volver outra vez ao mercado laboral en un perfil comercial, volveu outra vez ao inferno. Por que? Porque xa non a ten controlada.
Entón, efectivamente, o sabotaxe laboral, o entorpecemento e o desenrolo profesional é tamén unha limitación importante que ven derivada da violencia económica. É unha manifestación máis. O difícil a nivel legal é probalo. Como moitas veces lle digo ás mulleres, non sempre que te tratan mal é delito, pero iso non quere decir que non te esté tratando mal. A ti estáte facendo un dano e causando un persuízo, que eu non teño forma de encaixalo no Código Penal, porque o Código Penal é o que é. Pero iso non quita que se xa violencia de xénero. De aí tamén as importancias das acreditacións, porque con todos estes patróns, igual si facemos unha acreditación por violencia de xénero, que non vai acabar nunha condena para o agresor, pero vai mellorar un pouco a vida a muller. As mulleres migrantes e discapacitadas. Tamén saiu nesta xornada o tema delas, pero que non me canso de pensar que a violencia económica é un doble problema nestas situacións. Moitas veces porque a dependencia total do agresor e casos que é o primeiro cuidador. Entón, como rompemos nestes casos? Que vías nos dá a lei? Vale, hai unha situación de maltrato que se demostra nunha muller discapacitada. Ben, a orden de afastamento a vou ter e o van largar a él a 500 metros. Pero que facemos con ela que está discapacitada e necesita axuda e apoio as 24 horas do día? Pois, un caso real. Acabou ela, unha muller de 40 anos, lle pasou tal cual esta situación, ao final acabou ela nunha residencia de anciáns. Entón, temos unha muller de 40 anos que ten unha discapacidade física, pero mentalmente está chipén, a temos metida nunha residencia de ancianos con persoas que están noutro momento vital diferente ao dela. Pois o que xa era unha relación de maltrato e unha diversidade funcional física importante acabou con unha depresión e un intento de suicidio. A ver, é que o sistema non pode deber de asumir as persoas que están con discapacidades pero que non están na vellez. Non mo creo, porque outras cousas moito máis caras as facemos. É tremendo, de verdad que é tremendo. Pois de momento está así. Se a discapacidade non é total, pódese paliar xa con axuda a domicilio, cousas así, pero como sexa extrema, a que queda desprotexida e fastidiada é ela. Lémbrame tamén, estou falando unha vez con o xuíz de penal deste tema das mulleres con discapacidade e falábame dunha muller que tiña cáncer, que estaba recibindo quimioterapia e que lle pediu ao xuíz que alzara a medida de afastamento porque o que o cuidaba era o agresor e non tiña quen a cuidase. Claro, o problema, a solución, claro, o xuíz non o pudo facer, a mesma unha sentencia, pero pesáballe na cabeza ao home este relato. A solución non pode ser volver co agresor. Ten que haber outras medidas. E claro, aí toca os poderes públicos, porque se temos recursos, pero que non se dotan de medios económicos, tampouco val para nada. E o mesmo pasa coas mulleres migrantes. É un colectivo moi vulnerable e, pois depende das súas circunstancias. Sí que é verdade que a nosa lei, a nosa legislación permite que as mulleres que están en situación irregular e denuncian por violencia de xénero poidan obtener un permiso especial de residencia. E aquí sempre escoito, xa sei que aquí non vai ser, pero cando falo desto, outro relato. Claro, sí, é que denuncian porque así van e regularizan. A ver, non é o feito de denunciar, é o feito de que o xuíz se crea a denuncia e a miran con lupa. E xa non só é caerlle ben o xuíz ou a xuíza, é ir con probas. Entón, cando hai probas dunha denuncia, se vou con un parte médico, 3 testigos, porque a miña cliente sea unha inmigrante irregular, vamos a pensar que se está mintindo. O de sempre, das denuncias falsas. Pois xa vos digo, coa situación
con a regularización da situación un permiso especial, pero, bueno, xa lle dá acceso a outro cambio de vida. E logo, cos acreditas, bueno, aquí xa nin faría falta acredita, porque xa habería unha resolución judicial, podría acceder a axudas, programas de formación e de emprego. Nos procedementos de ruptura de parella, que medidas podense adoptar contra a violencia económica? Bueno, aquí hai dúas partes. Durante a relación de parella, pero xusto cando estamos a piques de romper, e despois da ruptura. Se durante a relación de parella, bueno, encontramos de todo, de casos de que non lle compran, non lle dan cartos nin para cueiros dos nenos, nin para compresas elas. Tivemos casos dunha anciana que estaba alimentando aos veciños porque non lle daba cartos. Eso non é fácil. Aí ten que ser o entorno o que axude a tomar medidas preventivas. Por exemplo, no caso da violencia económica, pois se hai cartos con unha conta a medias, o que vos dicía, retirar a mitade. Con a mitade non pasa nada. Incluso en sociedades gananciales poderíamos retirar todo o diñeiro, logo xa arreglaremos na disolución. Pero, bueno, como a elas dalles pavor, cando dou este consello, vai, o banco retira. E se me quedan, non, sí, vai que non pasa nada. Que ocorre? Hasta fai pouco era o home o que controlaba as contas, o que traía os cartos, o que, digamos, simbolizaba o poder económico na familia. Entón, a elas, sobre todo se son mulleres de avanzada edad, lles costa moitísimo dar ese paso. Pero cando xa estamos no proceso de ruptura da parella, pois aí temos como medidas para paliar un pouco a situación da violencia económica, bueno, primeiro diría estar ben asesorados e asesoradas por unha abogada ou un abogado, vale? Non é tirar polo meu colectivo, pero sí que é importante buscar ese tipo de asesoramento. Por certo, que a xustiza gratuita para mulleres víctimas de violencia non ten límite de ingresos. Calquera muller, aínda que gañe 5.000 euros ao mes, ten acceso á xustiza gratuita no turno de oficio na quenda de violencia de xénero. Dirán, se gana 5.000 euros non lle fai falta, sí, porque igual esos 5.000 euros son totalmente controlados polo home. 5.000 igual fóseme un pouco a man, pero, bueno, vos falo de casos de mulleres solventes, pero que non teñen acceso aos cartos. Entón, eso sí que é importante, que o asesoramento se pode ter, en teoría, ten que ser unha quenda especializada, vale, en violencia de xénero, con formación, si logo xa a calidade xa vamos vendo caso a caso, pero en principio é unha garantía. Bueno, pois iso para min é o primeiro, o máis importante, ter un bo asesoramento. Que metería? Matizar moi ben o que son gastos ordinarios dos gastos extraordinarios. Nese caso, cando estemos negociando o convenio regulador, para logo evitar que aplique a violencia económica a través dos gastos extraordinarios, deixar moi claro todo o que hai. Por que vos lo digo? Os gastos extraordinarios son os gastos que imos ter, pero non sabemos agora mesmo que estamos no procedimento que se van producir. É dicir, eu non sei se miña filla vai ter unha ortodoncia, ou vai ter unhas gafas, ou vai ter unhas vacunas, ou resulta que vai ir moi mal en matemáticas e voulle ter que poñer unha pasantía, ou vai querer aprender chino, e ten moitas ganas de aprender chino. Unha forma de exercer violencia económica que vexo habitualmente no meu despacho é a través disto. Non pago nada, porque sei que o vas pagar ti. Tiven casos con unha vacuna, cando as vacunas non as collía, había unha vacuna, non sei, creo que era da meningitis, no caso da miña clienta. Eran 75 euros. Eran 32, 36, lo que... más ou menos, 35. Que mal estou nas matemáticas. Bueno, o que lle tocaba a... 30 e pico. O que lle tocaba a él, pois non o quiso pagar. Por qué? Porque sabe que o vai facer ela. É así con todo. Claro, que fai a clienta? Contrátame a min para reclamarlle 75 euros ao marido? Non lle compensa. Non lle compensa económicamente, por desgracia, pero tampouco lle compensa a nivel mental. Pois o pagou ela. Que ocorreu? Que deixou de pagar máis cousas, entonces sumamos e metimos a vacuna.
e a xuíza lle deu un bo tirón de orellas por non habelo pagado. Pero de entrada, tuvimos que meternos no xuzgado, judicializar o tema. Polo tanto, importante deixar moi clariño o que é gasto ordinario e gasto extraordinario. Se nese momento do divorcio xa estamos pagando a pasantía de matemáticas, é un gasto ordinario, hai que metelo. Entón non pidas 300 euros, pide 300 máis a mitade da pasantía. A mitade se os ingresos son similares. Se el gana máis cartos, non pidas a mitade, que pague el o 70% ou 60%, porque os alimentos tamén se pagan en función de o que cada uno gana. Todas estas cousas son importantes, porque senón logo imos sufrir a violencia económica a través destas cousas. E de verdad que é agotador, agotador. Teño clientas que hemos ganado todo, pero non queren máis pleitos, porque están agotadas. Claro. Pero a veces non é só dar para elas, a veces eles queren facer danos uns. Sí, a violencia vicaria. Non, pero non é porque ella lo va a parar, non sempre é así. Tú non queres venir comigo, yo te jodo así. Sí, tamén. Quieres estudiar e non te pago. Sí, tamén é así. Sí. Cada vez máis, porque os extraordinarios, yo os podes prever moi ben, pero cando non os podes prever... Ai, perdona, que non é un rato que quería preguntarvos algo. Que cando non os podes prever, que se van facendo máis maiores, tú como vas a determinar todo eso? Claro. Que pasa que moitas veces non é só porque elas non vayan para eso. Tú te fastidias, hijo mío, vete a currar. Sí. É así, Sí, totalmente de acordo. Que é unha cousa que eu uso moito e me enerva. A parte da violencia económica non só é un problema de que non o queiran regular, porque é moi complexo, porque hai moitos casos, non interesa, pero que aparte ten dúas efectos perversos. Un, no tempo, ten un latigazo bestial, no tempo, porque os episodios de outro tipo, pois ao mellor se poden acabar, pero a económica, unha vez que empezas, tarda moito en recuperarse. E outro efecto perverso é que despois do que é a pobreza da muller entra a exclusión social, pero a exclusión social non só dela, de toda a familia. De toda a familia, sí, totalmente de acordo co que ti dis. É unha forma máis, é unha violencia económica que roza a violencia vicaria, o que se entremezclan, porque eu penso que a violencia vicaria é o seguinte melón que temos que abrir, porque no CIN estamos vendo todos os días que tira por aí, e a violencia vicaria ten un montón de flechas tamén, de vectores, o sea, é un espectro moi amplio, pero que efectivamente, dentro dos gastos extraordinarios hai de dous tipos, os que son necesarios para a formación da nena ou do neno, que esos ten que pagalos, hai solamente que comunicarlos, e os que non son obligatorios. Que pasa? Ten que pagalos, pero non os paga. Entón xa temos que acudir ao xuzgado. E mentras adelanta a ela, a nai, os cartos ou os nenos non van, que non hai outra. É así. O problema que traes tú, pois xa teñen unha edade os rapaces, ou a rapaza dices, vou a chamar ao teu pai ao xulgado. Mira, perdoade, imos deixar que remate e logo abrimos unha quenda, porque se non imos prolongando a mesa, igual hai máis xente que quere preguntar. Vale, eu o que estou facendo ahora mesmo nos convenios é meter xa as actividades extraescolares 2, asegurar 2, as que sexan. E se cambia de actividade extraescolar que a seguinte sexa obligatoria sempre cando non rebase un 20% do valor da anterior. Entón, polo menos así aseguro. Pero tranquilidade nunca a temos. Xa pode facer un convenio blindado que sempre vai encontrar unha forma para vacilala a ela. Eso sí que é verdade. E logo están os casos tamén de custodia compartida en posta, que esta é outra moi gorda co tema da violencia económica, a custodia compartida, porque encontro exemplos continuamente de homes que piden a custodia compartida porque non queren pagar a pensión de alimentos, que manda narices, pero logo non exercen a custodia compartida. Entón, el acolle e di, vale, non pasa nada, dame a custodia a min e a pensión de alimentos, como algo hai que poñer 100 euros, que eu non o tolero. Pero claro, elas dime que non quero que non vai cuidar dos fillos. 2, poñemos a custodia compartida, non pago alimentos e logo non vou polos nenos.
que esa ainda é máis gorda, porque esa é moi gorda, pois sí que hai casos destos. Entón, importante ter en conta que na legislación actual, coas sentencias do Supremo, a custodia compartida non implica automáticamente que os alimentos sexan o 50%. Unha cousa a custodia compartida e outra cousa é como se pagan. Se el gana máis, el vai pagar máis. Polo tanto, claro, cando lle dicimos a outra parte, mira, queres os nenos a mitade de tempo? Sí, vale, os tes, pero tes que pagar igualmente 400 euros na conta e logo mantelos o tempo e procurarlle todo o tempo que está na túa casa. Xa empezan a velo de outra maneira. Claro, porque é que é moi gordo. E outra forma de violencia vicaria, que isto dá para largo, tamén é na custodia exclusiva a roupa, cando vai dunha casa para outra. Eu teño unha clienta que el dedícase a devolverlle a roupa dañada. Lle manda a maleta ben e cando a devolve, a roupa ven mal, cortada, marcada con lexía, surrealista. Tiven outra clienta que chegou a comprar 3 plumíferos, hasta que cansouse e mandou a nena con unha chaqueta de punto, porque é unha ruína. Plumífero que iba para casa del xa non volvía. Entón, en fin, daría para moito a violencia de xénero, sí que é verdade que é invisible, pero é un espectro amplísimo. Como toda violencia de xénero non é só unha, son varias, é transversal. Como reflexión, pois diría que no empoderamento, que non perdamos o foco na nosa independencia económica. Costou moitas lágrimas conseguila e temos que seguir remando para que as xeracións que ven detrás sigan pelexando polo mesmo. E nada máis, non sei se agora queredes facer algunha pregunta. Moitas gracias. Temos algún minutiño, se alguén quere preguntar ou comentar algo. Non? Vale, pois entón deixámolo aquí. Moitas grazas a todas, ao Consello da Cultura Galega. Vémonos dentro de xusto un ano na seguinte forma de violencia que tratamos sempre con nuestras xornadas. Grazas. Moitísimas grazas. Encantoume, Cristina. Sí, es que